Porque este soño é necesario para un soño, cando un país se ergue para soñar. Porque a esperanza aloumiña as nosas almas, por iso estamos resoltos para loitar. Camiñaremos coa forza que nos une, Galiza enteira nunha mesma canción. Compartiremos solpores e amenceres, de nós pra nós, que viva a nosa unión. Porque entre nós teremos que facelo, porque de novo debemos comezar. Porque esta matria non atura máis olvidos, seremos nós no bico dun cantar. Por nós, pra nós, en nós, por sempre nós, con nós, no mesmo corazón. Por nós, pra nós, en nós, por sempre nós, con nós, no mesmo corazón. O sentimento de ser todos o mesmo, a rebeldía de erguerse e traballar. Somos o mar que derruba as súas cancelas, cambiar a historia coas nosas propias mans. Porque non caben en nos máis desesperos, porque debemos ser todos unha voz. Porque Galiza non atura máis silencios, por nós pra nós, en nós por sempre nós. Por nós, pra nós, en nós por sempre nós, con nós, no mesmo corazón. Por nós, pra nós, en nós por sempre nós, con nós, no mesmo. Non sei se podemos quitar non? Ben, pois, moi bo día a todos e a todas e moitas gracias por participar nesta xornada que ademais para os deputados e deputadas do BNG pois ten un simbolismo porque é o primeiro Parlamento aberto que podemos facer nesta legislatura, porque a COVID afectounos en todo, non? Hasta na posibilidade de que esta institución sexa unha institución que teña unha presenza cidadá máis importante e queríamos facelo pois con un elemento que vai a ser central para o futuro do país, como é o desenvolvemento da enerxía eólica e, sobre todo, cun debate de cal é o modelo eólico que necesita a Galiza de 2021.
E eu, nese sentido, pois, quero agradecer que hoxe hai aquí pois, aportacións importantes que nos van a facer persoas que teñen unha bagaxe pois, no traballo do desenvolvemento deste modelo eólico, empezando por este primeiro panel, no que van estar Anxo Calvo e Xosé Manuel Golpe, e tamén Belén Rodríguez e Ariadna Fernández, que van a protagonizar o segundo panel de debate. E quero agradecer pois, tamén que Noa Presas teña coordinado esta xornada, que, bueno, aparte de ser unha gran portavoz do BNG neste Parlamento, pois que é unha persoa sempre moi implicada e tamén quero agradecerlle ese traballo. Quería empezar esta intervención pois tamén facendo unha pequena reflexión, porque estamos nun momento clave para o desenvolvemento da enerxía eólica en Galiza. Eu mesmo diría que nunha encrucillada con dous modelos que camiñan en direccións opostas. Por un lado está o modelo depredador especulativo que promove o goberno de Feijóo, poñendo o interese do lobby eléctrico por diante do interese de Galiza e facendo de comercial das multinacionais do IBEX, e, por outro, o modelo eólico sustentável e respetuoso co medio rural que defende o BNG, cunha premisa básica e xusta que é moi simple e fácil de entender, que o vento se poña a disposición das galegas e dos galegos para crear riqueza e emprego aquí, porque o vento non é das eléctricas, é dos galegos e das galegas e ten que revertir nun desenvolvemento colectivo que sexa xusto, sustentável e respetuoso co medio rural. En definitiva, estamos vendo que hai dous modelos, non? O modelo eólico sustentável a favor das maiorías sociais e do país que defende o BNG, que estou segura que o modelo no que se sinte representada a maioría da cidadanía deste país e, por outro lado, o boom eólico depredador do Partido Popular a favor do lobby eléctrico. Feijóo está deixando Galiza ao pé das grandes empresas, das Iberdrola, das Naturgy, das Endesa, das Grinalia e tantas outras, con centos de parques eólicos en tramitación para encher o territorio de muiños xigantes, estamos falando de muiños de até 200 metros, e que ameazan explotacións agrogandeiras, núcleos de poboación, o medio natural, cun único obxectivo que é forrarse expoliando os recursos naturais do país. E todo isto sen que os galegos e as galegas vexamos os beneficios. Temos o exemplo do que leva pasado nestas últimas décadas, non? Donde soportamos os custes medioambientais e sociais, pero, sin embargo, pois temos miles de emprego en risco no noso país polo prezo da enerxía e soportamos a estafa da luz nun país que exporta electricidade. Queremos decir tamén con toda a rotundidade que o BNG aposta pola enerxía eólica. Claro que queremos enerxía eólica, pero en beneficio de Galiza, en beneficio das familias e das empresas e dunha maneira respetuosa e sustentável. Somos unha potencia eólica, pero que non podemos permitir que esa riqueza se convirta nunha barra libre pro espolio e a especulación en contra da xente que vive no rural e do medio ambiente. Creemos que a enerxía eólica é unha gran oportunidade para Galiza do futuro e non podemos permitir que se quede nun pelotazo eólico dunha presa de multinacionais coa complicidade de Feijóo que goberna a favor do lobby eléctrico. A día de hoxe, e coa normativa que ten impulsado o goberno de Feijóo, poden instalarse muiños en calquera parte do territorio, exceptuando o 12% de Rede Natura, que é unha porcentaxe absolutamente ridícula. Temos agora mesmo no país máis de 4.000 aeroxeradores en 106 concellos do rural que levan décadas soportando os costes ambientais sin ver os beneficios, concellos que seguen perdendo poboación, perdendo empregos, perdendo servizos e perdendo calidade de vida. De feito, hai informes feitos por organismos oficiais que sinalan que só un 5% de todo o beneficio da riqueza eólica queda nos concellos que teñen parques e menos do 2% desa riqueza acaba recaendo nas persoas que son propietarias das terras nas que se instalan. Nós temos claro que hai que cambiar ese modelo no que ganan as eléctricas e perden as maiorías sociais, perden as familias e as pequenas e medianas empresas do noso país.
E para iso só fan falta que haxa dúas condicións. A primeira, que ter vontade política de facelo e medidas concretas para conseguir que o desenvolvemento da enerxía eólica en Galiza se poña a favor do país, que sexa respetuoso co medio rural, coa xente que vive no medio rural e tamén respetuoso co medio ambiente. E nese sentido, o BNG ten propostas concretas que son, ademais, xustas e realistas. A primeira é que hai que ampliar a rede Natura como mínimo até o 20% do territorio e adquirir o compromiso de que non se vai instalar ni un só parque eólico nesos terreos que deben ser zonas onde protexamos o noso medio ambiente, a nosa biodiversidade e, desde logo, deixar claro que o que non se pode facer trampa, porque Feijóo paralizou a ampliación da rede Natura, a mantenta para beneficiar as grandes empresas e ir en contra dun desenvolvemento sustentável. A segunda proposta que queremos poñer sobre a mesa é que ten que haber participación pública nos beneficios que deixe a enerxía eólica. A terceira é que hai que vincular a instalación de novos parques eólicos a proxectos industriais que xeren emprego e riqueza aquí. E, por último, insistimos nunha proposta que é de sentido común, e aquí unha zona produtora como Galiza ten que ter unha tarifa máis baixa da luz, algo que nos chamamos tarifa eléctrica galega, que ten que ser aplicable a todas as fontes de produción de electricidade e que na práctica significa facer o mesmo que xa fan outros países do noso entorno, que teñen tarifas diferenciadas e onde as zonas produtoras teñen beneficios cunha tarifa máis baixa. En definitiva, o BNG quere un modelo eólico respetuoso coa xente que vive no medio rural, co medio ambiente, un modelo a favor da maioría social, e non imos permitir que a maioría social que paga a estafa da luz mentres hai miles de familias en pobrezas enerxética, mentres hai miles de empregos en xogo, non imos permitir un modelo no que únicamente gaña o lobby eléctrico. O vento de Galiza é dos galegos e das galegas, e debe ser posto ao servizo do país para que a maioría se beneficie desta riqueza. Sobre estas e outras cuestións imos falar hoxe e eu agradezovos a todos e todas os que estades aquí a presenza e tamén a quen nos están seguindo desde as redes. Moitas grazas e como temos aquí os medios de comunicación, non sei se queren facer algunha pregunta antes que demos xa paso ao primeiro panel. Ben, pois, Noa. Ben, pois moi bo día a todas e a todos. Como dicía Ana, para nos este é un asunto de país, un tema moi importante, onde entendemos que hai que poñer toda a intelixencia colectiva, non só para denunciar, como facemos habitualmente, todas as eivas deste modelo depredador e antigalego, senón tamén para traballar na alternativa e para ofrecer as vías diferentes que habería para a implantación da enerxía eólica no noso país. Por iso parecíanos importante e necesario facer esta xornada. É un prazer volver a estar aquí presencialmente, aínda que de forma moi limitada polas restriccións que o Parlamento aínda mantén, e confiamos que nun prazo breve de tempo poidamos recuperar este tipo de xornadas de traballo con un volume de xente maior, e tamén agradecer a todas as persoas que nos siguen por streaming e desculparnos con elas, porque tamén houbo persoas que nos contactaron e que non podían entrar xa na xornada de hoxe. O primeiro panel, a primeira mesa de debate que quixemos poñer foi precisamente para avaliar as causas e as alternativas ante un divorcio que existe na actualidade entre a produción eólica no noso país, que nunca xerou tanta enerxía eólica como neste de Red Eléctrica de España, e o retorno económico. Estamos vendo, aínda hai poucos días, estaban os traballadores e traballadoras de Vestas, que tamén defendeu o noso compañeiro Dani Castro dentro destes muros, fora do Parlamento protestando pola situación que están vivindo. Nese sentido, contamos hoxe connosco
con Xosé Manuel Golpe, que é experto en enerxía e traballa na FAEPAC, a quen queremos agradecer moito que estea connosco, especialmente porque sei que tiña unha cita deportiva que aprazou porque nos quere ben e sempre está aí cando lle consultamos cuestións sobre enerxía para axudarnos a traducir a linguaxe do común cuestións que están pensadas para parecer moi complicadas e para que non interviñamos nese ámbito. E despois tamén falará o compañeiro Anxo Calvo, a que tamén estamos moi agradecidas pola súa colaboración nesta ocasión e noutras, que é profesor experto en Economía e Enerxía da Universidade da Coruña e que tamén no seu día formou parte dese excepcional equipo da Consellería da Industria que lideraba o BNG no goberno bipartito, de quen sempre estivemos moi orgullosos e orgullosas, pero que canto máis pasa o tempo, máis se reafirma que o BNG tiña un modelo alternativo e que o futuro deste país tería sido diferente se nesta última década o modelo fose aquel do que nos puxemos os cementos no seu día, non? E tamén, estender o agradecemento a todas as persoas que estades hoxe aquí, as demais ponentes que algunha xa foi chegando e tamén a outras persoas, como é o caso de Kiko ou de Aleixo, que noutras ocasións colaboran connosco tamén na ardua tarefa de traballar por alternativas en ámbitos que teñen a súa complexidade. Sen máis, cedo a palabra a Xosé Manuel Golpe, que vai comezar el, despois falará Anxo Calvo e tamén a nosa idea que poida haber un pequeno turno para comentarios e dúbidas, nada máis. Bueno, bo día a todas e a todas. Eu titulei a miña intervención doxe de forma exagerada: Impacto económico actual dos parques eólicos, alternativas para a mellora do seu impacto no territorio de implantación. Bueno, basicamente, o que vou tratar de explicarvos é o retorno que deixa a enerxía eólica no noso país e que alternativas podíamos ter para mellorar este retorno que nos chega. Entón, para empezar, quería enseñarvos unha diapositiva clásica, que xa se acaba de convertir nun clásico, que é as cifras que a patronal eólica galega nos amosa todos os anos. Este é un informe de transición 2019-2020, onde nos dá uns datos globais de como funciona a enerxía eólica no noso país. Dende a potencia eólica total, que son casi 4.000 megavatios, o incremento no último ano, a produción, que, como decía antes, nunca tanta enerxía eólica saliu hacia a rede de xeración, prácticamente foi o 35% da enerxía neta do noso país. Os postos de traballo que crea, que dice que anda sobre 7.022 postos de traballo. Aí hai que descontarlle os de Gamesa Eólica, que todavía non están descontados, pero hai 200 e pico familias que quedaron sin traballo en Ferrolterra, onde veño eu. E posiblemente, oxalá que non, habrá que sumar tamén os da Mariña de Vestas. A súa chega ao PIB e as rendas, que é algo do que vou falar despois, 11 millóns de rendas anuais percibidas por propietarios dos terreos. Ben, é simplemente por poñer en contraste, por amosarvos así de forma xenérica que é o que nos está ofrecendo dende a patronal, que cifras nos están amosando da patronal. Se entramos xa en cifras recollidas máis polo miúdo, estas cifras hai que agradecerlle ao Observatorio Eólico de Galicia, que é un ente que depende da Universidade de Vigo, que poña a disposición de todos estes datos que eles van recopilando a través de diversas fontes, incluso facendo traballo de campo. Temos que, no último ano que podemos pechar con cifras consolidadas, que é o 2018, andamos en torno aos 4.000 aeroxeneradores, que hoxe en día xa o temos superado, e tedes unha relación entre os concellos, a población dos concellos onde están implantados e os xeradores que teñen instalados nese territorio e como toca por cada 100 habitantes. Na gráfica da dereita vedes a evolución da potencia instalada. Ao mellor esa gráfica non di moito, pero sí se pode ver que chegamos a un pico e nos últimos anos, a partir do ano 2013 prácticamente non se instalou nada, ata agora que volvemos a arrancar con forza. Canta enerxía produce todo este sistema de parques eólicos? Aí tedes unha gráfica dende o 1998 ao 2018, onde andamos en torno a uns 8.000 gigavatios hora, que convirten a nosa comunidade autónoma, o noso país, na terceira produtora de todo o Estado, por detrás de Castela-A Mancha e Castela e León. Produtora, non o número de xeneradores, en enerxía producida. Iso por que é? Porque temos un vento de excelente calidade.
nesa gráfica da dereita podes ver as horas netas de produción, lóxicamente varían ano a ano, porque non todos os anos teñen as mesmas condicións meteorolóxicas, pero nós non temos ningún parque operando ahora mesmo que baixa de 2.500 horas anuais. Iso é moi rendible. Ca consideración de que estamos falando do que hai ata agora. É dicir, a tecnoloxía que vimos manexando ata o ano 2019 difire moito da que se está manexando no ano 2021. Aumentáronse potencias, o aeroxerador máis grande que temos montado ahora mesmo no noso territorio é de 3,3 megavatios, e agora pasamos a aeroxeradores de 4,5, 5, incluso xa se está falando de plataforma de 6 megavatios. Estamos falando de alturas de 60 metros no ano 2018-2019 e agora estamos en 200. 200 a punta de aspa, son 160 a buxa, ao centro das aspas, e 200 a punta. E tedes na gráfica da esquerda, pois, canto van facturando estes parques eólicos ano a ano? Bueno, pois, iso está en miles de euros, que poñen outros ceros a continuación das cifras que aparecen na columna de máis á dereita. No último ano, pois, en torno aos 700 millóns de euros. Todos estes cartos que facturan os parques eólicos, como redundan directamente no territorio? Como chegan? Bueno, pues, principalmente chegan a tres sectores diferenciados. Non? Os propietarios, directamente afectados polas instalacións, os concellos onde se implantan estes parques eólicos e a autonomía en sí, o goberno autónomo, que tamén fai recadación dos seus propios impostos. A estes primeiros actores, os primeiros afectados, as rendas que lle chegan a través do alugamento dos terreos onde se instalan eses aeroxeradores e as infraestructuras que necesitan. Hai varios modelos, non hai un modelo único en todo o país. Pagamento por porcentaxe de facturación do parque eólico, que é un dos menos utilizados. Pagamento por superficie ocupada e pagamento en función da potencia instalada. Quizás que este último sexa casi un 80% o que máis se utiliza. Hai un cuarto modelo, bueno, incluso un quinto. O cuarto modelo sería compra directa dos terreos. Eso prácticamente non pasa nunca, só pasou no inicio, nos anos 90, en un par de ocasións, pero, bueno, compraban os terreos a precios abusivos, entón a xente deuse conta que eso non era rendible. E o último modelo sería a expropiación. A Tribunal xusta e precio, e o que dictamine, é o precio que se paga. Aquí sí que hai unha aprendizaxe na forma de negociar e na forma de tratar estes precios de alugamento. Se no ano 99 tiñamos unha media de 1.500 euros por megavatio instalado, no ano 2018 xa temos unha media de 3.200 euros por megavatio instalado. Entón, aquí creo que funcionou bastante ben o asesoramento e a espabilación da xente afectada. E redundo moito isto da xente afectada, porque realmente quen é o que cobra cando se instala un parque eólico? Quen percibe rendas por esa instalación? Pois os directamente afectados. É dicir, aquel a quen lle cae un muiño na súa finca ou un cacho dun muiño, a plataforma de montaxe, que é esa superficie esplanada que necesitan para poder levantar e poder manter ese muiño, ese sí cobran. Cobran tamén aqueles por onde pasan as gabias das liñas que van unindo cada un dos muiños. Cobran tamén os que sufren as consecuencias dunha pista de acceso nova ou un encheamento das existentes. E tamén os das liñas de evacuación, tamén os das subestación, que é ese edificio que se monta en todos os parques eólicos onde se leva a tensión para a tensión do transporte, e das torres de medición. E non cobra ninguén máis. Aí se acabou. Nesa figuriña que tedes aí, onde pon o radio de 200 metros, esa é a superficie de voo dun aeroxenerador, esa é a superficie vetada a construcción. Que quere dicir que a 200 metros de arredor de cada aero non se pode facer nada. No noso país non se pode facer nada, quere dicir distintas cousas dependendo do que parque eólico sexa. Non hai un criterio uniforme por parte da Xunta. Podedes repasar o DOGA e ver que nun dos últimos autorizados no Concello de Mazaricos, neses 200 metros, permítense cultivos herbáceos, que é lógico, non? Podes plantar patacas en caso de... porque iso non afecta a produción eólica, pero en cambio en outros parques eólicos nin siquiera eso. Pero esa xente non cobra. Está afectada e non cobra. Eses terreos sufren recalificación. Pasan de terreo rústico a protección especial de infraestructuras, que tamén ten unhas consecuencias. Entre elas, que ten que estar limpo todo o ano, ten que estar desbrozado. E os custos de desbroce van a cargo dos propietarios, pero non cobran. Só cobra aqueles propietarios directamente afectados pola instalación dese eólico, desas gabias, desas pistas, das infraestructuras auxiliares. A
Aquí se coincide bastante ben o que nos dice a patronal eólica cos cálculos que recollemos a través do Observatorio Eólico de Galicia, en que as rendas no ano 2018 están en torno a uns 11 millóns de euros. Como repercute nos concellos, nos municipios do noso país? Bueno, pois hai diversos impostos, diversas taxas que se cobran a un parque eólico. Algúns son recurrentes, son anuais, e outros son simplemente no momento da construción. O primeiro recurrente é o imposto de actividades económicas. O imposto de actividades económicas, pola lei de tributación, nos aplica a aquelas instalacións que non xeran 1 millón de euros de facturación bruta anual. E despois hai distintos tramos de tributación en función desa facturación. Se a cifra de negocio é inferior a 5 millóns de euros, o coeficiente sitúase no 1,29, entre 5 e 10 millóns de euros no 1,3. En fin, aquí ten potestade o Concello de articular ou de movelo hacia arriba ou hacia abaixo dentro desas marxes. E o ingreso estimado no ano 2018 está en torno a 3,78 millóns de euros. O segundo imposto recurrente que se cobra anual é o imposto de bens inmobles, que este imposto está transformado, está traducido en bens inmobles de características especiais. Isto foi unha teima, unha poxa que se levou a través da Federación Galega de Municipios e Provincias, onde foron capaces de que unha sentencia favorable lles recoñecese que todos os bens que hai dentro dun parque eólico tributasen polo IBI, porque as patronais intentaban que diversos elementos quedasen fora para que a tributación fose menor. Bueno, pois estes bices, estes bens de características especiais gravanse entre o 0,4 e 1,3 do valor catastral dos bens inmobles. E os ingresos estimados para o ano 2017, que non temos datos do 2018, están en torno a 6,7 millóns. Logo, un imposto que chega só no momento de construción é o ICI, o imposto de construción, instalacións e obras, que se vai depender de cada concello tamén o tipo de gravames en que pode acceder o 4%. A taxa por licencia urbanística, que é o chocolate do loro con todo o que estamos falando aquí. E hai un último que reciben os concellos, que é a través do Fondo de Compensación Ambiental, que vos explico agora en que consiste. O Fondo de Compensación Ambiental é un elemento artellado a través do canon eólico, que é un imposto que recada a Consellería de Industria a través do INEGA, e logo faise un reparto entre concellos afectados e non afectados. Aos concellos afectados dáse unha subvención directa que teñen que solicitar. Isto é curioso, a mí sempre me chamou a atención. Non se lles dá directamente, é dicir, ao concello, por exemplo, aí aparece o concello de Silleda, que lle corresponden 28.000 non sei que euros. Non se lle dan directamente. Tens que solicitar, ten que justificar en que se vai gastar. E hai uns criterios, normalmente son máis ou menos fixos, criterios que dicen que tens que destinalos a melloras medioambientais, mellora de eficiencia enerxética ou algo relacionado co medio ambiente. Pero é curioso que, se non o solicitas, non o tes. Bueno, a media deste último ano, porque isto é do 2 de xaneiro deste ano, este pantallazo que tedes aí, son 1.224,50 euros por aeroxenerador instalado no concello, que a particularidade que se hai menos de 3 non se recibe, menos de 3 no parque eólico. Non quere dicir que un concello ao mellor está afectado únicamente por 3, pero ese parque eólico está composto por máis, nese caso sí recibiría fondo de compensación. Cada kilómetro de liña está grabado, danlle unha subvención de 1.260 euros a cada concello afectado. Despois vamos matizar algo sobre isto bastante interesante. Ben, este canon eólico onde sale o Fondo de Compensación Ambiental é o principal imposto que recada o Goberno autónomo, a través da Lei 8/2009, recentemente modificada no mes de abril, se non recordo mal, do presente ano. Esta lei o que fai é crear este imposto do canon eólico, crear unha taxa que cada promotor eólico ten que autoliquidar no Instituto Enerxético de Galicia a remate de cada ano fiscal, con eses criterios que vedes aí. Menos de 3 aeroxeneradores non se paga nada, se o parque eólico ten menos de 3. Isto é bastante significativo porque nas novas promocións, como aumenta moito a potencia por cada aero, cada vez vemos parques máis pequeniños de 3 aeroxeneradores. Ten un porqué, porque estánse forrando unhos cartos, 2.300 euros como mínimo por aeroxenerador, que sería o seguinte tramo, entre 4 e 7. Entre 8 e 15, 4.100 euros, e máis de 15, 5.900. Agora mesmo,
a liquidación deste imposto está máis no último tramo, nos 5.900, que en calquera dos outros. É casi un 90%, porque vimos dunhos aeroxeneradores que, onde a media potencia son 0,8 kilovatios, cando os últimos montados son de 3. Entón, toda a primeira oleada de parques que se montaron no país son aeroxeneradores moi pequeniños. Entón, si están cotizando por eses 5.900 euros por aero. Nesa táboa vedes a evolución deste imposto. A verdade que estes son datos extraídos do Instituto Galego de Estatística, co que hai que facer moitas reservas e moitas salvedades. Creo que a compañera nova ten aí unha táboa que vai pasar sacada da triga da Xencia Tributaria para poder mellorala, porque hai veces que hai uns saltos que son moi pouco coherentes. Non? O salto 2011-2012 non é máis que por traslado de imposto dun ano a outro, por liquidacións e reliquidacións que fixeron as promotoras. E por iso, a partir de aí, esas barriñas non se ven totalmente horizontais, que debían ser horizontais porque non houve máis instalación. O que sí é significativo é que a partir do ano 2017 a recaudación do imposto baixa. Baixa por unha cousa que se chama repotenciación. Temos un parque eólico con un número determinado de aeros, un número de aeroxeneradores, 30, 40, como a tecnoloxía mellora, os promotores solicitan repotenciación, que é retirar esos aeroxeneradores e montar outros máis grandes. Co cal, a tributación por imposto polo canon eólico baixa. Neste último ano, este ano no que estamos, a previsión da Xunta son 22 millóns de euros de recaudación a través deste imposto. É curioso, porque son 22 millóns de euros, pero directamente a través do auga solo se redistribuyen a metade, 11 millóns de euros. E como se redistribuyen? Pois aí tedes un extracto da última disposición do Diario Oficial de Galicia. Pois directamente aos concellos afectados, 6 millóns de euros, ao resto de concellos, é dicir, a calquer concello da comunidade pode solicitar en método de concurrencia competitiva pois 1.700.000, e logo a distintos organismos de diversas consellerías, como a Dirección Xeral de Emerxencias ou a Dirección Xeral de Administración Local, tamén se lles ofrecen partidas orzamentarias baixo este Fondo de Compensación Ambiental, deste canon eólico. Como vedes, a suma de todas esas cifras é justamente a mitad do recaudado, 11 millóns de euros contra 22. Bueno, se sumamos todo isto, canto nos dá? Se sumamos o que un concello recada, do que recada o canon eólico, ou do que reciben os afectados directamente pola instalación de aeroxeneradores, bueno, pois estamos en torno a 42 millóns de euros. Isto representa máis ou menos dun 8% de toda a facturación do sector eólico no noso país. E aos concellos directamente afectados só chega ao 5,8%, que isto é bastante significativo. Cando falamos de potenciar rural, de dinamizar rural, pois vemos que incluso dende os estadios máis altos non se obra en consecuencia a política que se quere levar. E que alternativas temos a este tipo de tributacións, estas afeccións? Pois eu sinalaría que no inmediato hai tres. Primeiro, fomentar que os concellos eleven as súas tasas de tributación ao máis elevado, tanto o ICIO como o IAE, como o IBI, as marxes de tributación máis elevado. Isto podría ser traballar directamente a través da FEGAM, que é quizás o organismo máis acaído para esta promoción. Dende logo, repartir o 100% do recaudado do canon eólico nos concellos afectados. Non lle vexo moito sentido que un concello que non ten ningún impacto, e con un impacto hai que sinalar que non é necesario ter un aeroxenerador no teu concello para recibir impacto, pode estar no concello do lado e recibir impacto visual. Bueno, pois os concellos teñen impacto se deberían recibir esa recadación do canon eólico e non outros que non teñen nada que ver. En logo da creación dun servicio público de información aos afectados. Vemos que a nosa población aprendeu moito como negociar, pero todavía queda camiño por facer. Pódese dispoñer de un banco de datos de como se vai negociando, de que precios se están manexando, de que contratos tipo se están manexando, para que aprendamos ou aprendan moito máis e poder quitar bastante máis polos terreos alugados. E un pouco máis no futuro, pois, é un pouco recoller as liñas que decía a nosa portavoz ao principio, fomentar a participación da cidadanía nos parques eólicos como promotores, especialmente naqueles entornos rurais. Nos entornos rurais
As comunidades de montes en Mancomún deberían ter un protagonismo especial. Os entes directamente relacionados, cooperativas de transformación agraria, cooperativas de consumo locais, deberían entrar dentro desa promoción. E hai unha figura nova que está empezando a funcionar no sector enerxético, especialmente no sector eléctrico, que se chama as comunidades enerxéticas locais ou comunidades enerxéticas de enerxía renovable. Isto non é máis de que nos juntemos 4 veciños para montar unha planta de xeración a compartir a enerxía entre todos, sin ánimo de lucro. O único que temos é de non seguir dependendo dos lobbies eléctricos. Bueno, pois estas figuras están recoñecidas hoxe mesmo na legislación do Estado español e deberían estar primadas dentro dun concurso eólico ou dentro dunha promoción eólica. Por iso sinalo aí que debería haber reserva de megavatios para estas figuras, non como se fixo na última poxa do pasado xoves mércores, foi a última poxa que se artellou o Ministerio, donde prácticamente dende a data de publicación da orde a data da poxa non pasaron máis que 2 meses. En 2 meses é imposible constituir unha comunidade enerxética, conseguir avais, facer un proxecto e presentarte unha poxa. Iso é imposible. A nadie se lle acorda que iso vai sair ben. Hai formas de facelo bastante máis eficientes. Facilitar os trámites de xestión de conseguir eses megavatios. Exoneración de avais, hai 4.000 euros por un megavatio que hai que depositar, e son 4.000 euros que se perden en caso que non se produzca a conexión en data estipulada a través do DOGA, co cal unha comunidade enerxética debería estar exonerada dese tipo de avais. E que facilite a interlocución cos grandes, iba a decir capos, non é a palabra que hai que decir, cos grandes tenentes de tenedores, tenentes das redes eléctricas no noso país, que son as distribuidoras. Puño aí tamén Red Eléctrica de España, pero os parques pequenos, lógicamente, teñen que conectarse á rede de media tensión. No noso país sabemos que as empresas distribuidoras marcan a pauta a seguir, son un lobby de presión bastante importante. Reformular o canon eólico, adaptalo ás novas tecnoloxías, non vencellalo ao número de xeneradores, senón á potencia realmente instalada, penso que iso é de caixón, hai que facelo xa. O mellor recuperar a figura dos parques eólicos singulares, que eran aqueles parques eólicos que se cedían aos concellos, aquelas concesións que se facían directamente aos concellos, hai que reformular, porque aquilo era un pouco, en fin, ten mellora, podese mellorar moito. Aí facilítase a participación municipal e esos ingresos por ese parque eólico poden revertir no propio concello directamente, nos cidadáns dese concello. Participación pública nas promocións eólicas ou nos beneficios das promocións eólicas con esa empresa pública de enerxía que falamos, que non só se vai ceñir ou se debería ceñir a enerxía eólica, senón a todo tipo de enerxía que explota recursos no noso país. E, por último, algo que non é idea miña, senón que recuperei do colectivo Vidán das Pontes, que temos hoxe aquí a Kiko da Silva como representante, que é a modificación das autorizacións de explotación e convertilas en concesións administrativas. É dicir, un parque eólico, cando se dá unha concesión, unha licencia de explotación, é por vida. Iso chega aí para sempre. Non é como unha central hidráulica, unha mini hidráulica. Iso é unha concesión administrativa que che dan 25, 30, 40 anos para explotala. A esos 40 anos hai unhas condicións para que revirta a público ou para demolela. Aquí non hai nada disso. Aquí, unha vez que tes unha autorización, sine die. Entón, sí que é conveniente darlle unha volta ás leixes que regulan este tipo de concesións e autorizacións de explotación para que non sea un dereito que non caduca nunca e que prácticamente unha vez que posa chincheta no país, ese cacho do país é para ti para sempre, con todo o que iso implica. Bueno, pola miña banda nada máis, creo que me excedín un poquinho no tempo, perdón, non. Cambiamos. Nada, moitas grazas, Golpe. Sempre xa contamos coa impuntualidade propia, co moderado exceso previsible con un tema como este. Agradecemos moito todas as túas cuestións. Aproveito para comentar, mentre Sanxo carga a súa presentación, que na lei de acompañamento, como comentaba con el por teléfono onte, na lei que se tramita cando os orzamentos que entraron esta semana no Parlamento Galego, como é habitual, imos asistir á 10ª modificación da lei do sector eólico, que compite abertamente coa lei do solo, que terá que virar a compañeira Alexandra, que xa debe ir pola número 25, pero que, bueno, tamén da idea de improvisación permanente e da falta de certezas no sector co goberno de Núñez Feijóo, porque en cada exercicio orzamentario aproveitan para meter aí algunha cuña e, como sabemos que tamén isto
estar levantando moitas dúbidas nos colectivos sociais, pois seguramente na segunda palestra podamos profundizar niso. Sen máis, Anxo, cando queiras. Pois moitas grazas, Noa, moitas grazas sobre todo pola invitación a volver a esta casa despois de moitos anos. E, bueno, para falar dun tema tan querido e tan necesario para o país no seu conxunto, porque desde hai moitos anos o BNG sempre considerou que o desenvolvemento das enerxías renovables e da enerxía eólica en particular podían, ademais de ter un interese estritamente enerxético, tamén actuar como vector de crecemento do país, de desenvolvemento económico do país. E a mí me parece que esa idea, malia os cambios que houbo durante todos estes anos, desde o ano 2009, pois segue sendo unha idea plenamente vixente e plenamente desexable. Entón, é un pouco para, cando me propuxeron, cando non me propuxo participar hoxe aquí para intentar deseñar, definir ou botar algunhas ideas así sobre o que podería ser un novo modelo eólico para o futuro, pouco en liña coa que acaba de facer o noso compañero Xosé Manuel Golpe tamén, que participo basicamente de moitas das ideas que el formulou. Agora, un pouco, o que vou facer eu é intentar, o mellor, sistematizalas e darles un pouco máis unha componente filosófica, así se queremos, para ver como se poderían trasladar ao conxunto da cidadanía baixo estas premisas, non? De que hai que vincular, sobre todo, que tamén é o tema desta palestra, vincular o desenvolvemento enerxético ao que é ao crecemento económico e ao progreso social. Entón, basicamente, as bases da miña intervención son a experiencia adquirida entre 2005 e 2009, experiencia de goberno onde tivemos ocasión de pulsar a realidade dun sector difícil, un sector duro, un sector enerxético, non? Con todo o que isto significa. Logo, tamén, a partir de 2009, observar que pasou desde ese momento até chegar onde estamos agora, e aí pasaron moitas cousas, non? Dicir, de entrada, en 2009, houve unha lei, que é a lei que mencionada, a lei 8/2009, que deu a volta ao modelo que se intentara implantar os 3 anos anteriores. Houve reformas profundas da regulación enerxética na década do ano 10, entre o ano 10 e o ano 20, e aí eu chamaría a atención sobre un proceso de forte recentralización, dicir, ainda que formalmente as competencias formalmente están nas comunidades autónomas, o Estado, a través das poxas, colleu o control do proceso, non? E logo tamén, isto é máis do sector, houve unha forte evolución tecnolóxica que fixo que os aeroxeradores, como dicía o compañero Golpe, eran pequenos, hai 10, 15 anos, agora son xa de outras potencias, son coste eficientes perfectamente, en certo modo xa non necesitan axudas ou as primas que existían naquele momento e entran noutra fase diferente da súa evolución. E isto tamén fai que necesariamente houvese que proceder durante todos estes anos a unha reforma do sistema de retribución da produción de enerxía eléctrica a partir de fontes renovables. Frente ao sistema de primas e tarifas reguladas que existía antes, o feed-in tariff, o feed-in premium, agora o que hai, bueno, pois é un sistema de rendibilidade mínima que cambia e pon patas arriba totalmente todo. Entón, aquela situación que tiñamos en 2000, no cuadrienio 2005-2009, bueno, hai que saber se pode seguir sendo vixente aquel modelo que se intentou implantar naquel momento en función de como é o sistema de retribución, porque sí que naquel momento había certa marxe para que aquelas empresas ou promotores interesados en desenvolver enerxía eólica en Galicia, bueno, pois tivesen capacidade para asumir compromisos adicionais. E logo tamén, un pouco para realizar esta proposta, para realizar esta presentación, claro, non sei se é por ser un nostálxico, pois relín o decreto 242/2007, relín a orde de 9 de marzo de 2008, que era o que desenvolvía, e relín tamén a lei 8/2009, que foi a que deu a volta a todo, non? E logo, por xa non falar, o que pasou logo na regulación a nivel de todo o Estado español, xa do ámbito enerxético, a contrarreforma que houve, etc. Bueno, pois con estas bases e con este fundamento, dixen, como podería eu
partir para formular un novo modelo enerxético, un novo fundamento para a promoción da enerxía eólica. E tiven unha sensación moi extraña porque lín o decreto do ano 2007 e cheguei á conclusión de que todo sigue sendo basicamente actual. Todo o que se escribiu naquel momento pois tería vixencia, asumindo, como acabo de dicir hai un momento, que cambiou a regulación, que cambiou o contorno tecnolóxico, que cambiaron algunhas cousas. Pero os fundamentos a min pareceme que son os mesmos. E, de feito, se alguén se toma a paciencia de contrastar o que está escrito nesta presentación co que está escrito nese decreto, veredes que é basicamente o mesmo. É dicir, por que vamos cambiar algo que ao mellor pode ser reformado e adaptado e modernizado e actualizado, pero vamos ver e podemos, se queredes logo comentar e debater, se isto ten sentido ou non. Entón, naquel momento, e hoxe, podemos decir que o impulso do sector eólico prodúcese nun contexto en que a enerxía eólica está acadando pois, un grande pulo, basicamente polo nivel tecnolóxico que se está alcanzando, que fai desta enerxía altamente eficiente, porque hai un proceso en 15 anos a reducción de custos da enerxía eólica cambiou radicalmente. Hai estudos que falan entre un 30 e un 40, outros falan entre un 20 e un 30. Logo, o seu carácter de enerxía renovable, que, lóxicamente, reduce a dependencia enerxética do exterior. Este é un objetivo máis vixente que nunca neste momento. E, ademais, porque aí temos que estar todos concernidos, porque, de alguma maneira, é unha ferramenta interesante na loita contra o cambio climático, xa que, como todos sabemos, non supón ningún tipo de emisión de gases de efecto invernadero. E a mí permitideme poñer o foco neste momento sobre o tema da loita contra o cambio climático, porque eu creo que é esa a gran batalla, é dicir, a loita contra o cambio climático. Eu creo que hai que apostar realmente por aliñarse con todo o que signifique, bueno, pois, combater o principal problema que neste momento ten o conxunto da humanidade, non? E nós, afortunadamente, desde este país, desde esta esquina, podemos facer cousas moi interesantes sempre e cando saibamos pois, orientar e formular ben os obxectivos e tomar as decisións correctas para poderlos acadar, non? Bueno, aquí temos simplemente, non vou a entrar moito porque Golpe deu moi boa información sobre o asunto e simplemente para que vexades un pouco ratificar a nivel internacional o que hai. E fixadevos aí o que se di é que se van necesitar entre 2020 e 2030 para acadar os compromisos de cambio climático, bueno, pois desenvolver toda esa enerxía a nivel mundial, 721 gigavatios. E logo, a España, deses 721 gigavatios, lle corresponderían desenvolver 12,4 gigavatios. E aí tedes a distribución entre o que serían as distintas fontes de enerxía renovable. Solar e, sobre todo, eólica, non? É o que lle corresponde ao Estado español. O Estado español, eu creo que vai seguir por esta vía, lóxicamente, porque é o compromiso que ten a nivel internacional para poder cumplir cos seus obxectivos, cos seus compromisos internacionais, basicamente con París, co Acordo de París. Entón, que vai haber enerxía eólica, eso é incuestionable. E que hai que seguir adiante con enerxía eólica, a mí tamén me parece. Estes datos son coincidentes cos que nos acaba de expoñer agora Xosé Manuel. Simplemente son datos sacados do balance enerxético de INEGA. Aquí estamos falando da potencia eléctrica instalada en 2019. Agora son un pouco máis. Pero vamos, quedamos coa idea de que estamos falando de que a eólica instalada en potencia, megavatios, en Galicia representa o 15,6% do conxunto do Estado español. E, se falamos do que é a produción de electricidade a partir de parques eólicos, estaríamos falando de que estamos no 16,6%, o cal ratifica outra idea interesante de Xosé Manuel, que aquí temos moi bo recurso, porque, a pesar de pesar menos en potencia, pesamos máis en enerxía producida. En consecuencia, Galicia é un territorio apto, eso xa sabíamos todos, para o desenvolvemento no pasado, no presente e probablemente tamén no futuro da enerxía eólica. A cuestión non é se hai que ir adiante coa enerxía eólica ou non, a cuestión é como hai que ir adiante coa enerxía eólica. A mí me parece que iso é centrar o problema correctamente. Entón, aquí hai outra transparencia, outra diapositiva que basicamente replica con algún cambio para adaptarlo á situación actual o decreto do ano 2007.
Primeiro, o goberno galego ten que ter obxectivos claros de política enerxética. E a mí me dá a sensación de que non existe. É dicir, eu teño a sensación de que estes obxectivos non existen. E entón, todo o que se faga, se non temos claro onde queremos chegar, se non temos claro cal é o punto de chegada, bueno, pois queda todo un pouco etéreo, un pouco todo no aire, e se non sabemos onde queremos ir, podemos tomar calquera camiño, non? Entón, a mí me parece que, entre outros, os obxectivos de política enerxética deberían ser reducir a dependencia enerxética do exterior, punto primeiro, e habería que establecer tamén claramente cales son os fitos ben calendarizados no tempo a onde queremos chegar en temas de dependencia enerxética, e logo tamén hai que establecer que modalidades de xeración queremos, de xeración a partir de renovables, enténdaseme, queremos implantar para conseguir os obxectivos na loita contra o cambio climático. Insisto, a eólica, con ser moi importante, non é o único que podemos facer. Hai máis enerxías renovables e hai outras que están en fases previas ou anteriores desde o punto de vista tecnolóxico, pero se aceptan e se aproveitan as curvas de experiencia, as curvas de aprendizaxe, van sufrir un proceso de reducción de custos e de incremento de eficiencia moi similar ao objetivo da enerxía eólica. E logo, todas estas ideas están en liña perfectamente cos acordos internacionais. E agora, un pouco, o que temos todos en riba da mesa é acadado na COP21 en París, que aí tedes un pouco limitar o quencemento global por debaixo de 2 graus centígrados, preferentemente 1,5 en relación aos niveis preindustriais, e que canto antes acade o pico de emisións de gases de efecto invernadeiro para empezar a reducir. Que significa isto? Pois significa isto, baixo o meu punto de vista, humilde punto de vista, que isto é unha grande oportunidade. É dicir, estamos diante dunha grande oportunidade, máis que unha ameaza. A transición enerxética, eu, por exemplo, tiven recentemente experiencia académica en Alemanha, e en Alemanha a transición enerxética, a transición ecolóxica vívese como unha gran oportunidade para transformar non só o sistema enerxético, senón o conxunto do sistema productivo. E a mí paréceme que aquí en Galicia, ao mellor, temos tamén que intentar captar esta idea e poñela en práctica, é dicir, como facer da transformación enerxética e ecolóxica realmente unha palanca, unha ferramenta útil para desenvolver económicamente o conxunto do país, non únicamente o sector enerxético, senón o conxunto de actividades económicas. Idea, por certo, que tamén aparecía no decreto do ano 2007, que era o fundamento daquel decreto do ano 2007, vincular o desenvolvemento enerxético ao que sería o desenvolvemento económico en xeral. Entón, a proposta, e o poño así en negrita porque tamén aparecía naquel decreto, non hai que seguir só a participar, senón que hai que destacar no desenvolvemento de enerxía eólica. Pero como? De calquera maneira? Non. Eu creo que non. E aquí é onde veñen un pouco a filosofía, as ideas fundamentais que non estou dicindo nada novo, porque seguramente todos os que estamos aquí participamos delas, pero habería que desenvolver máis, con traballo posterior, todo isto. Primeiro, temos que ter claro que ten que actuar como un vector de crecemento económico, sobre todo nos territorios concretos en que se implante. Agora pode haber distintas ferramentas. O goberno galego actual optou polo canon eólico, optou por implantar un canon eólico. Noso debate, se había que implantar un tributo ou había que implantar participación pública, o tivemos na Consellería entre o ano 2006 e 2007. Tivemos un debate intenso dentro da Consellería de Industria se o que queríamos era implantar un canon ou un tributo ou a participación pública. Eu sempre tiven claro que a ferramenta máis adecuada era a participación pública. Vou dicir por qué. Dicir, basicamente, porque un tributo é unha medida de política económica que recada inmediatamente, golpe nos puxa agora o volume de recadación conseguido, que a mí me parece interesante, non? Pero que, en certo modo, traslada un sinal contradictorio. Por unha banda, estamos primando unha modalidade de enerxía, porque queremos primala, e, por outra parte, estamos penalizando esa modalidade de enerxía, é dicir, con un tributo. É dicir, estamos dando e estamos retirando. Ademais, eso xa se advertiu no seu momento, dicíamos, por que non, desde a Consellería de Innovación e Industria, naquel momento, non parece procedente
implantar un tributo, porque víamos, e logo o tempo deu-nos a razón, que ese tributo podría convertirse nun custo que acabarían pagando os consumidores, como realmente pasou. É dicir, entón, non estamos indo en dirección contraria a que en principio se pretendía. E logo tamén, estou atacando a idea do tributo, non? Por que a participación pública? Pois porque eu creo que os parques eólicos, como todas as instalacións de produción de enerxía, son de utilidade pública. E entón podemos botar man de toda a potencia que ten a administración, basicamente a expropiación, para poder desenvolvelo. Entón, dicíamos nós naquel momento, por que vamos a sacar, permitideme vulgarizar a expresión, sacar a propiedade a unha xente para darlle a outra privada, os dous privados, para desenvolver distintas actividades económicas, porque a mellor un terreo ten un uso, deixa de ter ese uso e o damos a outra persoa a través do procedimento administrativo correspondente para que desenvolva outra actividade igualmente privada. É dicir, entón, nese tránsito, se hai utilidade pública, eu creo que o conxunto da cidadanía se debería aproveitar diso. É dicir, porque sin a concorrencia da administración pública, eso non pode pasar. Entón, como se justifica a utilidade pública desde este punto de vista? Pois precisamente porque a administración, o conxunto da cidadanía a través da administración, ten participación. Isto da participación foi incluído de forma explícita no proceso eólico de 2007-2008. É dicir, que eu creo que foi, se me permitides a brincadeira, o noso gran pecado original con isto, porque isto aparte, eu onte, cando repasaba as notas, na exposición de motivos da Lei 8, en 2009, eu creo que xa entra a saco, no segundo parágrafo, xa non hai dúbida, non? Di, permitideme lela textualmente, a Comunidade Autónoma de Galicia ten regulado o aproveitamento da enerxía eólica a través do Decreto 242/2007, no que, entre outros aspectos, se estimula a participación do sector público no capital social do proxecto de empresas que, en virtude do procedimento que deseña, resulten autorizadas para instalar parques eólicos e xeradores de enerxía eléctrica na nosa comunidade. Tal participación, concibida polo Consello Consultivo de Galicia como unha taxa de legalidade directa e infranqueable, bla, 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 bla. Claro, logo o Tribunal Superior de Justicia de Galicia dixo que non, que era unha acción de política económica igualmente válida. Entón, por que participación pública? Polo que estou dicindo sobre as taxas que eu lle vexo aos tributos, e logo, ademais, porque permite que a iniciativa pública e a iniciativa privada vayan da man, asuman os riscos conxuntamente e, sobre todo, que o sector público se poda beneficiar na proporción que teña, que non sempre aspiramos a que fose minoritaria, non? Sempre aspiramos a que fose minoritaria, pero que nos dese capacidade para coñecer os proxectos tamén desde dentro. E intentando desde dentro dos propios proxectos eliminar, suavizar aqueles aspectos que ao mellor podían ser máis lesivos para a cidadanía, para o medio ambiente, etc. etc. Ese era un pouco o fundamento da nosa aposta naquel momento pola participación pública. Entón, volvendo aquí, dicir, bueno, pois deberíamos intentar ir por aí. Logo, en segundo lugar, debía ser exemplar no plano ambiental. Isto tamén se dicía naquel decreto e sigue sendo plenamente vigente hoxe. Por suposto, non vai haber emisións, pero a súa implantación debe ser extremadamente respetuosa cos valores ambientais até o punto de non ocupar espazos de especial protección ambiental. Bueno, pois, durante a época de Fraga, que foi un gran desenvolvemento eólico, isto non se fixo así, a Rede Natura está inzada de parques eólicos por todos os lugares, nós intentamos sacar da Rede Natura aqueles parques eólicos e agora, bueno, pois se a idea é que vai haber unha ampliación da Rede Natura, pois intentar xa preservar a esas zonas, a esos territorios, pois a implantación para evitar que se implanten aí parques. E logo, progreso social, é dicir, para o conxunto da cidadanía galega. Antes comentaba Ana na súa intervención inicial que estamos soportando os custos sociais e os custos ambientais e, de alguna maneira, pois ten que haber un retorno ao conxunto da sociedade galega. Evidentemente, a participación pública a través dos dividendos dos parques é unha vía, pero tamén hai outras vías posibles. Por exemplo, na orde de 6 de marzo de 2008, onde se establecían os criterios para os parques eólicos, falábamos basicamente dun documento de compromisos adicionais
donde, ademais da participación pública, se propuxesen fórmulas de canalización do aforro dos particulares cara a investimentos vinculados aos proxectos propostos. Isto agora o que se chama os green bonds, o sea, sí, pero non vou dicir que os inventamos nós, pero agora todo o mundo fala desto. É dicir, naqueles lugares onde vai haber parques eólicos, por que non ofertamos ás comunidades locais que, se queren investir nese parque, ven a través de débeda, ver a través de accións, participen neso, por exemplo. Ou tamén dicíamos que valoraríamos as fórmulas que vinculen a produción da instalación eólica coas rendas derivadas das fórmulas de traslación ou cesión de uso ou aproveitamento. Que significa isto? Aos propietarios. Isto é un guiño aos propietarios. É dicir, o que non queríamos nós é que se perpetuasen naquel momento, e agora se supoño que seguimos en querelo, esas actitudes ao mellor un pouco prepotentes das compañías cos veciños que son os propietarios das terras. A veces pedían a expropiación con 10% de mutuos acordos, e a nos aquilo nos parecía terriblemente lesivo para os intereses das comunidades locais. Entón, eu creo que todas estas cuestións siguen ata certo punto vixentes, non? Cales son as obrigas para o goberno galego? Bueno, pois hai que fixar como objetivo de produción un número determinado de megavatios. Si son moitos ou son poucos o que hai, simplemente eu quero que saibades, seguramente se o sabedes, pero lembrar que nós propoñíamos naquele momento que en Galicia queríamos ter autorizados 6.500 megavatios. 6.500 megavatios. E a orde de 6 de marzo de 2008, o famoso concurso eólico, puxo en riba da mesa 2.325 megavatios. É dicir, agora estamos falando de que os que están implantados neste momento non chegan a 4.000. É dicir, nós poñemos o listón moi por riba dos 4.000, estamos falando en 6.100 megavatios, pero, insisto, desenvolvidos con estes criterios e neste outro contexto, non? Entón, claro, o goberno galego ten que dicir cantos megavatios quere en Galicia, é dicir, a planificación. Logo, por suposto, ten que haber unha aposta polas tecnoloxías máis acaídas. Isto é un problema estrutural que temos no país. Isto é pagar ou ser un pouco coballa, non? Fomos os primeiros en ter parques eólicos e agora hai moitos lugares privilexiados en canto a disposición de recurso eólico, pero cheos de aeroxeradores totalmente ineficientes. Entón, hai que intentar avanzar por aí. Eu sigo apostando pola participación pública no capital dos proxectos e isto a mí me parece tamén fundamental, que o desenvolvemento eólico non se concentre nun reducido número de promotores. Engancho coa idea de que formula o golpe, é dicir, hoxe por hoxe hai fórmulas na legislación para, vamos a poñer así entre aspas, democratizar o sector eólico. Nós xa o intentamos naquel momento. Eu, naquele momento, defendía como unha aposta clara polo mercado, pobre de min. E os grandes defensores do mercado nos machacaron. É dicir, o mercado se fundamenta en que haxe moitos concorrentes. Non, aquí non ten que haber moitos concorrentes. Entón, esta era unha aposta precisamente polo mercado, que ten que haber un procedimento transparente, que ten que haber un procedimento baseado na concorrencia e que, lóxicamente, non pode vir calquera. É dicir, hai que intentar que quen desenvolva parques teña capacidade técnica, económica para podelo facer. E remato con esta. Situación presente. Bueno, pois neste momento, o título, eu, cando puxen esta transparencia, esta diapositiva, non soube moi ben como titulalo, pero dixen, bueno, vou ir de prudente, problemas derivados do mal deseño e da falta de planificación. Mal deseño e falta de planificación. A ver, o Ministerio de Transición Ecolóxica impuxo uns prazos que, basicamente, aqueles parques que en abril de 2022 non dispoñen de creación de impacto ambiental quedarán sin permisos de conexión á rede. E isto está provocando agora unha tolemia, unha auténtica tolemia. Entón, que pasa? Que hai, ata onde eu sei, falei con alguén de rede eléctrica e me dixe, bueno, hai casi 8.000. Outro día na prensa saíron 7.200. Bueno, tanto ten, entre 7.000 e 8.000 en tramitación. 640 autorizados, 1.733 superaron a fase de información pública, que é o paso previo a día, pero a maioría deses parques non están maduros aínda. Entón, non van ser capaces de conservar os permisos de acceso e conexión.
E sen iso non pode avanzar a tramitación. Entón, dicíanos outro día a Xunta a través da Voz de Galicia que reforzaron o persoal para cumprir os prazos e vai a ser difícil. A Xunta, isto é unha moratoria, falan tamén dunha moratoria, concederá un ano de marxe para esses proxectos en permisos de acceso á rede para acordar a caducidade do expediente e logo, bueno, pois poden saírse da moratoria unha serie de proxectos de especial incidencia, etc. Claro, e logo tamén unha cousa que tamén creo que va a modificar é o tema das instancias, as edificacións, non? Que van poñer que deben ser as dimensións do aparello multiplicadas por 5 e agora están en 500, lín eu, non? Bueno, pois a mí me parece que iso é un pouco empezar a ver quen asume as culpas da situación derivada desto, porque o Ministerio de Transición Ecolóxica xa dixo o que quere facer e a Xunta está dicindo que ela non tivo a culpa, que comigo non vai. Pero algo está pasando, algo malo pasou ou algún problema ten que ter este modelo, porque non é normal a situación. É dicir, Golpe tamén formulou o tema de que as zonas están totalmente copadas polas empresas. Entón, eu creo que se queremos avanzar en incorporar máis promotores, incorporar máis outras fórmulas de xestión de parques eólicos, eso, de algún modo, habería que resolvelo tamén. Logo, o tema de repotenciación, a mí me parece que é interesante a cuestión da repotenciación, porque permite instalar tecnoloxía máis moderna, máis eficiente, etc., e reducir o número de xeradores. Claro, tampouco de calquera maneira, porque na repotenciación non só é sustituir un parque cunha potencia determinada, podemos aumentar a potencia do parque sen invadir novos terreos ou novas zonas. Entón, bueno, eu creo que todas estas cuestións, non sei como vou de tempo, creo que xa compre ir rematando, non? Bueno, pois eu creo que ese deberían ser os fundamentos. Se me permitides, e xa remato, algo tan simple, tan coñecido como que hoxe, máis que nunca, é fundamental compatibilizar o crecemento económico vinculado a unha produción enerxética clara, lóxicamente coa sensibilidade ambiental e coa aposta polo progreso social. É dicir, eso son as bases. Non entro nos beneficios das enerxías renovables e eólica en particular sobre o prezo da luz, os mercados maioristas, etc., porque iso tamén é adicional. Entón, a mí pareceme que hai que apostar pola enerxía eólica, pero con outros criterios e con outra forma de orientalo. E máis nada. Ben, pois moitas grazas de novo aos dous, e non sei se as persoas que estades aquí queredes facer preguntas, comentarios, se alguén quere romper o xeo. Monse? É importante apoiar as cuestións que se teñen con datos, con datos e con análisis. Quería facer referencia, quedaríame con as cousas que explicou Anxo respecto da vixencia do modelo, claro, que unha vixencia basada en algo tan revolucionario como que os recursos dun país estén ao servicio dun país, non? E iso sempre ten vixencia, non? É evidente. Eu só quería, se podías decir, estes días, efectivamente, para intentar tapar un pouco ese malestar social que non fai máis que ir en aumento, pois sacáronse da manga esta moratoria, pero claro, a miña impresión, por eso quería que explicades un pouco, é que fixa a moratoria cando xa todos están dentro, polo menos nunha parte importante. Entón, realmente, que vai supoñer esa moratoria? A efectos prácticos, non? E a efectos dese non modelo, sino desta un pouco despropósito de non planificación, de consecuencia de abrir unhas pitas sin unha planificación, sin saber para qué, a beneficio de quen, ou, bueno, si o saben, rectifico, si o saben, pero que a pregunta un pouco nos facemos todas, non? É dicir, se esa moratoria vai no práctico significar algo respecto do que xa estaba en marcha, ou vai paralizar algo, por así decirlo.
A ver, a mí pareceme que a moratoria, tal como a entendo, é conceder un prazo adicional para que non caduquen pois precisamente a esos permisos de acceso e conexión. É dicir, é como hai un problema ou teñen un problema de tramitación obxectiva, pois, bueno, vamos a establecer aquí, o sea, os que xa están dentro, como ti ben dís, e non podan, e por cuestións da administración non podan obter a vía, a declaración de impacto ambiental, vamos a intentar que non caduque. Vamos a intentar que non caduque. Eu creo que vai por aí a moratoria. Non sei como vestí. Entón, os que están dentro, que continúen dentro e que non sexa por culpa da administración que queden fora. Unha cosa que apuntaba Noa, claro que isto é un efecto tamén chamada, porque a moratoria vai se aplicar unha vez que entren en vigor os orzamentos, é dicir, a 1 de xaneiro. Non é que haxa neste momento unha moratoria, é o mesmo que fixeron co do eucalipto. Sí. Unha vez que xa teño o país cheo de eucalipto, anuncio meses antes que vai haber unha moratoria, co cal o efecto foi o contrario, do que en teoría ten que ter unha moratoria, e en certa maneira o que quere tapar é que hai o debate de fondo, e é que aquí hai un boom eólico depredador que está en marcha e con uns criterios que son lesivos. Eu penso que é unha maniobra de distracción moi clara. Kiko? Así. No, comentaba que moratoria como tal moratoria non é, non? É dicir, eu creo que utilizaron a terminoloxía, pero na realidade a tramitación desos parques sigue o seu procedimento, non? Porque a maior parte deles estánse a tramitar no Estado, non? Creo que, se se teñen en conta os que se tramitan a nivel galego, eses de 50 megavatios ou menos, e os que se están a tramitar no Estado, estaríamos en torno aos 11 gigavatios, non? En realidade, non? Claro, o problema de fondo é, primeiro, se houbera unha moratoria para algo concreto, sería interesante, non? Pero se esa moratoria é solo para efecto chamada e para eximirse de responsabilidades, non ten moito sentido, non? Recordar un pouco que fixeron en Cataluña tamén, non? En Cataluña tomaron a determinación realmente a nivel de país de facer esa moratoria e agora están a tramitar unha nova regulamentación dentro con propostas similares ás que acaba de comentar Anxo, por exemplo, unha participación mínima dun 20%, coa participación dos propietarios dos terreos, con, por exemplo, impedir que se tramite ningún parque eólico sin que se coñeza previamente polos propietarios e polos propios concellos. É dicir, esa moratoria é efectiva porque che permite regular algo que, como ben tamén decía Anxo, está desordenado e é caótico, non? De todo. Non sei se alguén quere comentar algo máis sobre a cuestión da moratoria, simplemente un apunte tamén pola miña banda, non? Que tamén hai algo que, cando socialmente a xente escoita isto, eu creo que hai un efecto publicitario, non? Do propio goberno Feijóo nesa estrategia de repartición de culpas, entón, pois, non se cuestiona nunca a falta de soberanía que hai neste país, porque os de máis de 50 megavatios, que agora son casi todos, porque a tecnoloxía avanzou, dependen de Papá Madrid e non temos capacidade sobre eles, e así pois, traballan ese discurso, non, de que todos os problemas veñen exclusivamente do ámbito do Estado, que hai moitos que veñen, non seremos nós que nos exoneren de responsabilidade, pero tamén no ámbito galego hai moitas, non? E logo hai outra cuestión, que claro, se vemos o mapa de solicitudes eólicas, iso funciona como un dereito de pernada, no sentido de, se eu poño unha solicitude para instalar un parque eólico onde aquí está sentada Ana, dá igual que haxa moratoria, que non haxa, non pode vir Anxo e pedir ese mesmo espazo. Non hai unha competición, non? E, polo tanto, pois xa hai unha saturación de solicitudes no territorio que en realidade fan que haxa cada vez menos espazos con recurso disponible que serían susceptibles de ser solicitados. Polo tanto, non deixa de ser tamén un espellismo, non? Non sei será sobre isto, Golpe, e despois tamén quere falar Aleixo. Eu estaba lendo os datos que veñen hoxe sobre a moratoria no Diario Oficial de Galicia, perdón, na Voz de Galicia, que lapsus, en que dice que hai, como dicía Anxo, 7.200 megavatios xa admitidos a trámite. Pero isto non conta con os 4.000 megavatios que dependen do Ministerio. A ver, ao marxe do que poidas facer con a moratoria, como dicía Kiko, pode ser unha boa oportunidade ou pode ser efecto chamada, eses 4.000 megavatios van seguir adiante. Isto é unha apreciación personal. Eu creo que todo o que depende
cos nudos de conexión vai seguir adiante. E os nudos de conexión máis importantes que temos agora no país son As Pontes e Cerceda. En As Pontes quedan liberalizados, ou van quedar liberalizados, 2.500 megavatios, en Cerceda 860, co cal os proxectos asociados a eses puntos de evacuación, a eses nudos de conexión, é moi posible que sigan adiante. Pero este é algo que eu penso, non o lín en ningún sitio. Sí, Aleixo. Sí, pero... E Aleixo, se querías comentar algo, igual te podes sentar ali para poder no, falar. Sí. No, eu simplemente que, un pouco a fío do que acabo de dicir Golpe, que aquí a clave é a tramitación das declaracións de impacto ambiental. É dicir, que teóricamente o que di o Ministerio é que se en abril non están, perden os permisos de conexión, decaen eses parques. Un pouco, a mí, o que me comentaban era que poden estar afectados a metade aproximadamente deses parques. A metade. 2.000 megavatios. Sí. A 4.000 euros. Sí, por eso digo. Gracias. Sí, Aleixo, non sei se para que as persoas que seguen por streaming podes achegarte aí e facer a pregunta. Funciona, non? Sí. Bueno, primeira cuestión, alegrome moito de volver a vervos e parabéns polas vosas intervencións, Anxo, Golpe, e polo BNG por organizar este acto. Ben, unha reflexión sobre unha cuestión que é moi importante para o sentido que comentábamos, non? Do retorno da eólica á terra e tamén co que ten que ver co deseño industrial do país, non? Que eran no seu momento, no bipartito, os proxectos industriais asociados, non? Que, bueno, non sei se sigue vixente como alternativa á hora de levar a cabo un desenvolvemento eólico, non? E que sexa un elemento clave nas concesións. A ver, naquel momento existía moita marxe polo tema do sistema retributivo, porque realmente daba xogo, había esa posibilidade. En teoría, hoxe por hoxe, como sabemos, a retribución se establece como que o goberno garante unha rendibilidade razoable para os parques, unha rendibilidade razoable. Entón, xa queren quitar un pouco que os parques pois poden ter unha sobre-retribución derivada precisamente dun nivel de primas mal establecido no pasado e que non ten sentido. En calquera caso, eu creo que no proceso de tramitación, que debería ser un proceso transparente, se deberían tramitar ou se deberían considerar tamén aqueles parques ou aqueles proxectos que ofrecen algo máis que un parque eólico, que era o que facíamos tamén naquele momento. A mí me parece que, en función do número de horas, en función da tecnoloxía, en función de moitas cousas, hai certa marxe para que sigan implicándose en proxectos industriais. A mí me parece que hoxe por hoxe o gran proxecto que deberíamos intentar aquí promover era o I+D+I no ámbito enerxético, porque así como somos un xigante en produción, somos un enano en fabricación e relevantes en xeración de coñecemento. E a mí me parece que o que sempre permanece é a xeración de coñecemento. Os grandes desenvolvementos siguen estando onde estaban, en Alemanha, en Dinamarca, etc. E aquí hai que facer esa aposta. E logo, non desbotaría eu seguir facendo fincapé naquelo que chamábamos no bipartito documento de compromisos adicionais, que era, ademais da participación pública, as fórmulas de participación no financiamento das comunidades locais e as formas en que os promotores acceden ao uso dos terreos. É dicir, eu creo que aí sí que hai moito que facer tamén. E logo, por suposto, en que medida o parque mellora a rede, todo o sistema enerxético de distribución, etc., vinculado ao territorio. E creo que aí hai moito que facer. Moitas grazas, Anxo. Luís quería preguntar algo tamén. Bo día. Bueno, era unha pequena reflexión. Pois claro, falou aquí o Departamento de Economía e Industria e ten que falar tamén o de Medio Ambiente. Iso queda para a segunda parte de despois. No, quería falar sobre este tema que comentastes agora deste debate que hai sobre a moratoria e
e ao atasco este. Xa fai uns meses o Observatorio Eólico de Galicia comentou nunha reunión que tivemos, non máis eu con eles, que a Xunta pedira un informe para analizar un pouco toda a problemática que estaba habendo cos parques eólicos e que medidas se podían tomar para, basicamente, para aplacar os ánimos, non? Porque estaban detectando un rexeitamento e unha confrontación social moi grande fronte a ese modelo, non? Que, como vimos aquí, pois é extractivista, non? É depredador. Entón, o que están facendo agora é, por un lado, intentar desactivar a resposta social, claramente, non? Con medidas que teñen así un... Bueno, o tema das distancias, sobre todo, e todo isto, pero eu o que quería decir é que todo isto que pon de manifesto, aparte do efecto chamada que hai agora, o problema é que hubo un efecto chamada xa anterior, que é o que provocou esa masiva presentación de solicitudes, non? Coa normativa que favorece todo iso e coas consecuencias que sabemos que ten, non? Entón, o efecto chamada xa hubo. E iso provocou un tremendo atasco, que non é porque se opoña non sei quen, ou un partido político ou a xente, non? É porque crearon eles un gran problema, non? E decía a patronal eólica que no último ano que se tramitaron, que se aprobaron 5 parques. 5, non? Entón, iso é a súa xestión, é o seu balance, é a culpa deles, é a responsabilidade deles, non é de ninguén máis, non? Entón, bueno, quero dicir isto para poñer en valor o traballo social tamén, a contraposición de modelos, a organización que hai en todo o territorio para facerle fronte a este modelo, e o importante, eu creo que de hoxe, e do traballo que temos que facer, é definir ben a alternativa, non? Para intentar conciliar todos os elementos, non? Os económicos, os productivos, que son moi importantes, os ambientais e os sociais, non? Porque estas enerxías, estas infraestructuras, aséntanse no territorio, onde hai o medio natural, o medio rural, onde hai persoas, onde vive xente, onde hai actividades. Entón, aí hai que encaixar un pouco todos os intereses e todas as demandas e necesidades. Pero, bueno, isto xa é adiantar un pouco de despois, pero para que non quedase. Ben, vou ir facendo de censora. Pediu tamén a palabra a Rosana e máis Ricardo, e temos tamén unha consulta que nos chega polas persoas que nos están seguindo por streaming. Tamén Belén quería comentar algo e imos ir pechando. Despois temos tamén unha mini pausa café para dar entrada posteriormente á seguinte palestra. Entón, idelle dando, pero se vos estedes moito, empezo a aplicar a tesoira. Bueno, pois en aras a esa brevidade, eu tamén desde outro negociado que me afecta, está bastante desenvolto a todos os níveis o tema da enerxía eólica terrestre no noso país, non? Pero agora vemos que están empezando, e así, literalmente, a atacar outro terreo, non? Que é a eólica mariña. Hai unha controversia enorme no sector e ahora mismo, aínda que iso non está tan desenvolto como a eólica terrestre a nivel normativo, eu quería saber que posicionamento, que opinión vos merece os pasos que se están dando hacia o avance da eólica mariña tamén co trasfondo detrás da transición enerxética e da economía verde, non? E sobre todo na afectación que tería o noso país. Ai, perdón. Dadeslle resposta? Sí. Brevemente, para que non me censuren nada. Falta regulación, falta un plan. Ahora mesmo hai desexos de empresas promotoras de virse instalar no noso litoral, pero todo quedou aí. Había 3 promocións de Iberdrola, na Mariña Lucense, no límite entre o Cabo Ortegal, e non sabemos nada máis. Ese proxecto retiráronse, seguimos sin plan e seguimos sin unha legislación específica para o sector. Mentre non teñamos eso, non temos nada, todos son desexos, pouco máis. Eu recollo tamén a reflexión que facía Anxo, si necesitamos máis enerxía, sobre todo na medida en que a economía se vai electrificando. Os nosos usos, os nosos costumes van cambiar dunha economía baseada no carbono para basearse no electrón, tanto para a mobilidade como para os usos industriais. Necesitamos máis enerxía. Lóxicamente, non a calquer costa, non de calquer maneira. Eu creo que si pode ter cabida a eólica mariña no noso territorio, pero con moita, moita reserva. Non a calquer precio ni en calquer lugar. Pero se non hai un plan e non hai unha legislación afectada, pouco podemos dicir, pouco podemos facer.
Eu, eu son partidario da eólica mariña, vai isto por diante. Eu son partidario da eólica mariña, pero hai dous comentarios que ao mellor poden atenuar esta afirmación. Primeiro, a competencia do Estado, porque sobre o mar e sobre o Estado, e logo tamén habería que regular bastante ben as conexións dos parques eólicos no mar coas instalacións en terra, porque aí podemos entrar nun problema ambiental, porque as costas son zonas protegidas, etc. Lembro que hai un posicionamento do Parlamento de Galicia sobre a eólica mariña tamén en tempos do bipartito, onde os tres grupos se puxeron de acordo para dicir que creo que fora así, que non tenía, de momento, non iba a ter cabida aquí, etc. E creo que iso hai que revisalo, porque as circunstancias nas que se deu aquel acordo xa non son exactamente as que hai agora. Naquel momento os parques tiñen que estar moi próximos á costa, prácticamente metidos nas rías, hoxe por hoxe se poden facer parques moi metidos no océano. Xa non teñen que ter o basamento na plataforma, poden ser parques flotantes. É dicir, a tecnoloxía, como dicía antes, a evolución tecnolóxica solucionou moitos dos problemas que había naquel momento. A min pareceme que non se debe pechar a porta a esa modalidade porque eu creo que é altamente eficiente desde o punto de vista tecnolóxico e non colide coas actividades que naquel momento nos preocupaban tanto, a pesca, o turismo, etc. Entón, eu, de momento, como dicía Golpe, en función de como vai evoluindo a regulación, en función de como vai sendo o reparto competencial entre o Estado, as comunidades autónomas, como se planifica iso, eu, asumindo que de partida estou a favor, pero logo matizo con todas estas consideracións. Sí, pero... Bueno. Sí, temos que facer outra xornada sobre isto e, efectivamente, como di Rosana, ese acordo xa foi modificado unilateralmente, dá para outro capítulo. Me quedei no acordo, logo. Ricardo? Grazas. Houve unha parte do relatorio no que se falou das dificultades, sobre todo por un tema dos tempos establecidos, non? Pero tamén por outra serie de cuestións, de levar a cabo unha comunidade enerxética e participar, digamos, dos proxectos de xeración de enerxía. Entón, son tres preguntiñas, pero me refiro que se poden contestar coa mesma resposta. Cales serían as condicións ou as medidas necesarias para que se favorecese a figura das comunidades enerxéticas? Se existen exemplos que, a pesar das dificultades, estean funcionando ben. E logo, especialmente, preguntar sobre as comunidades de montes. Se o feito de que teñamos neste país certas comunidades de montes que xa funcionan como dinámica de asociacionismo pode ser un aliciante, digamos, para que se aproveite esas dinámicas para xerar comunidades enerxéticas. Gracias. Ben, que fai falta para poñer en marcha comunidades enerxéticas ou para que se dinamicen? Falta regulación. Ahora mesmo só temos un párrafo nun Real Decreto que as define como comunidades de participación voluntaria, libre, non define a forma xurídica que teñen que ter. Eu, personalmente, aposto polo cooperativismo, por cooperativas, pero non temos nada máis. Non están constreñidas a un ámbito territorial definido, non sabemos, enerxética local se quere dicir concello, parroquia, pedanía, como en algún sitio, ou unha provincia. Non temos esa definición, co cal moito do que se está facendo por vontade dos participantes, é pouco máis. Están saindo cousas, como te dicía, hai exemplos. En Europa hai moitos exemplos, sobre todo Holanda foi pioneira nas comunidades enerxéticas grandes, non estamos falando de veciños que se xuntan para compartir 20 kilovatios, estamos falando de xente que promove parques eólicos, con financiamento público, con crowdfunding, con moitas fórmulas de financiamento. Aquí no noso país tamén temos, podemos sacar peito. Temos unha xa posta en marcha funcionando na comunidade de montes veciñais de Tamei, que ti sinalabas que protagonismo poden ter as comunidades de montes. A respecto disto, o Observatorio Eólico de Galicia ten un estudio feito sobre a implicación das comunidades de montes no
do desenrolo eólico. Recomendo que o mires porque está bastante ben. Temos máis exemplos, temos a Illa de Arousa, que tamén está constituindo a súa comunidade enerxética, xa teñen a forma xurídica feita, e están empezando a desenrolar os primeiros proxectos. E a gran comunidade deste país, a gran comunidade enerxética deste país, na que eu tamén estou participando no seu desenrolo, permíteme que saque peito, que é a das Pontes de García Rodríguez. Esa é unha comunidade en toda a súa definición, non se ciñe só ao aspecto eléctrico, non só a eólica, a fotovoltaica, senón que aí abrangue tamén a parte térmica, a parte de rehabilitación enerxética, a parte de formación, a parte de promoción do emprego local. É unha comunidade enerxética moi ambiciosa. Estás empezando a formular, vai sair en breve xa os seus estatutos, a súa regulación interna, co cal non se fai dun día para outro. Por eso eu antes criticaba moito esta poxa última do Ministerio, porque é máis da forma que se anunciou, nos prazos en que se anunciou, e cas ansias que tiña esa orde. Non podes obrigar ou non podes pretender que nadie monte unha comunidade enerxética en 3 meses e que che presente un proxecto para licitar unha poxa. É impensable. Creo que din resposta a as 3 preguntas. Sí, moitas grazas. Había tamén unha pregunta que nos chega polas redes sociais. Dicía Anxo Calvo que existen outras fontes renovables complementarias ao eólico, se o gran consumo que temos en Galicia que Móvil de Vigo, segundo afirma Greenalia, e que se supón que esta planta pois, ten tamén como primaria pois, o objetivo de evitar os problemas de intermitencia, de sostenibilidade do sistema. Non? Entón, bueno, formula un pouco esta persoa que nos envía esta pregunta no sentido de como, que camiño temos que seguir. Pois a idea é que non se poda, baixo o meu punto de vista, non se pode apostar por unha única fonte, hai que intentar a diversificación de fontes, sobre todo cando estamos a falar de renovables, eso é fundamental, porque unha das cuestións que siguen vixentes coas renovables é precisamente a dificultade de xestión, da súa xestión. A min pareceme que saíron xa, durante este diálogo, deste debate, posibilidades, se falaba de eólica onshore, terrestre, eólica mariña. Eu creo que hai un gran potencial no mar, máis alá da eólica, é dicir, temos as mareas, temos as ondas, temos, que agora nos poden parecer anecdóticas, pero tamén eran anecdóticas a eólica hai 25 anos. Entón, como se consegue evoluir desde a situación actual tecnolóxica destas tecnoloxías a unha, pois investindo en I+D, en coñecemento, etc. A min pareceme que iso é o camiño, é dicir, o que agora nos parece algo ineficiente, pois seguramente debidamente orientado en termos de investimento, en termos de dedicación, pois isto é unha alternativa, será unha alternativa viable nunha serie de anos, sin ningún sinero de dúbidas. A xeotérmica, por exemplo, tamén. É dicir, eu creo que non hai que inventar máis alá do que xa está en riba da mesa, pero isto non é algo natural, hai que investir se queremos promocionar, ni máis ni menos. Moitas grazas. Non sei se alguén máis quere facer unha pregunta ou comentario breves, se non deixaríamolo aquí. Ai, perdón, Belén, que te comín, certo? Desculpa. Pois despois de que interveña a compañeira Belén e lle deamos resposta, facemos a pausa para tomar un merecido café, que é o noso pago os nosos convidados e convidadas que explotamos hoxe, e despois continuamos coa seguinte palestra. Ben, pois graciñas, non. Eu quería facer un comentario sobre a moratoria, porque pode parecer que esta moratoria que agora plantexa o Goberno ven dar resposta á moratoria que pedíamos os colectivos sociais. E non é así. Realmente, cando nos falamos de moratoria, referímonos ao conxunto de todos os proxectos novos que están en tramitación, porque o que nos pedíamos e pedimos é unha nova regulación do sector e ordenamento e planificación da eólica no país. É para aclarar nada máis isto. E despois, en canto ao Fondo de Compensación Ambiental, gostaríame preguntarlle a xente que entende de economía si dentro deste fondo de compensación enténdese que entran os custos ambientais asociados á implantación da enerxía eólica no país, ou como se calculou no seu día ese fondo de compensación, porque
Desde o noso punto de vista, se é así, pois consideramos que sería insuficiente, non? Bueno, así moi breve. En teoría, o Fondo de Compensación Ambiental debería ser unha ferramenta para precisamente compensar as externalidades sociais e ambientais derivadas da implantación de eólica. Eu, lóxicamente, non estaba como se coceu o Fondo de Compensación Ambiental nin o canon eólico. É dicir, o fondo se nutre cos ingresos do canon eólico. Tal como estamos aquí, eu teño aquí a distribución, que tamén comentou Golpe anteriormente, como se distribuye, etcétera, etcétera, a mí dame a sensación de que se pode quedar un pouco escaso para o objetivo que se persigue. Eu creo que, como figura tributaria, debería ser redefinido. É dicir, porque poñer que a base impoñible son o número de aeroxeradores, pois tamén comentou Golpe cal é a evolución, é dicir, na medida que repotencias, se quitas 10 e pos 1, pois xa está minorado o que vas a ingresar. E diste, e estes aeroxeradores que son de moita máis altura, de moita máis envergadura, etcétera, etcétera, non teñen impacto? Sí que teñen impacto. Entón, eu creo que a pregunta, si eso é suficiente, a mí me dá a sensación de tal como se distribuye e tal como está evoluindo e tal como está definido, non está cumprindo a súa función. Paréceme. Sí. Só por matizar, creo que tamén preguntabas si ese Fondo de Compensación Ambiental é para mitigar os efectos que ten... Non. Senón que sentido ten que se redistribuye entre concellos onde teñen afección. Eu creo que a resposta é así de curta, nada máis. Ben, pois se vos parece, moitas grazas a todos e todas. Facemos unha mini pausa ata a media que reanudaremos coa seguinte palestra. Moitas grazas. Teño gana de ir. Hai un barco verde para navegar e ver todo azul do mar. Estou ben, estás ben, moi ben. Repetide comigo, nós tamén navegar. Existe a maxia, debe ser pras de aquí e pras de alá. Xa está ben de tecer e destecer, de avanzar e recuar. Ven, será teu corazón quen sinta o vento. Ven, será teu corazón quen sinta o vento. Ves que emana esta enerxía todo o tempo. Só como se fose un super guerreiro. O legado que recibí, orgullosa de poderlo compartir. Caras de xente que traballa, que xa non pasa por segundo que parvadas. Nós gobernamos este barco, como cantou Avilés de Taramancos. Por ali están as sillas e a paixón de vivir que se nos brinda. Brindemos, brindemos, amigas. Ven, será teu corazón quen sinta o vento. Ven, será teu corazón quen sinta o vento. Ves que emana esta enerxía todo o tempo. Só como se fose un super guerreiro. Ves sempre cartéis publicitarios. Ruralidade vai vivir pro campo, pero non porán torres nas montañas. A única Torres, Xoana. Sangue fresca que corre polas veas. Non bebemos infusión a dormideira. Di Carballeira, sí, e nunca que nos rouben as empresas de Madrid. Tiburón, que vives na ribeira, tentinos e te achegas a esta terra. Isto parece un canto a Galicia. Hey, pero non, sobre o noso decidimos nós. Ok. Ven, será teu corazón quen sinta o vento. Ven, será teu corazón quen sinta o vento. Ves que emana esta enerxía todo o tempo. Só como se fose un super guerreiro. Ven, será teu corazón quen sinta o vento. Ven, será teu corazón quen sinta o vento. Ves que emana esta enerxía todo o tempo. Só como se fose un super guerreiro. Ven, navegar a teu aberto no medio da calor e co fogo movimento do vento. A enerxía comprimida que emana do verão e de todos eses días. Din, vivide no rural, mas non poñen servizos que nos fajan animar a enerxía. Non falo da
de Abu Dhabi. Falo simplemente de vivir aquí, simplemente de vivir aquí. Falo simplemente de vivir aquí, simplemente de vivir aquí. Ti que vas coa túa bicicleta pendurada dunha orella por camiños aínda sen pisar. Ti que ves que o raio da hipoteca non se paga coa colleita que estragou o frío da mañá. Ti que les xornais na biblioteca nos que ocultan toda a información secreta e incendian o verán. Ti que faz debaixo da careta que sacas cando ves de traballar e xa non tes un can. Abre a xanela da ilusión, segue as estrelas máis alá, un firmamento de razón, que un rumbo novo nos ama. Pode ser unha escopeta de solar, anímate a tocar. Ti que vas coa túa pandeireta e que molla la palleta para esquecer, non perdas o ronsel. Ti que dis que apuntas na libreta as 9 letras da palabra volvoreta, mais non podes roubar. Ti non és ningunha marioneta e sabes ben que para poder chegar á meta hai moito que bailar. Estamos todas canda ti, ondeando os corazón. Agora a praza toda ri, chegou o día de bicar a nación. Abre a xanela da ilusión, segue as estrelas máis alá, un firmamento de razón, porque este soño é necesario para un soño, cando un país se ergue para soñar, porque a esperanza aloumiña as nosas almas, por iso estamos resoltos para loitar. Camiñaremos coa forza que nos une, Galiza inteira nunha mesma canción. Compartiremos solpores e amenceres, de nos pra nos, que viva a nosa unión, porque entre nos teremos que facelo, porque de novo debemos comezar, porque esta matria non atura máis olvidos, seremos nos no bico dun cantar.
feliz. Seremos valentes como Mohamed Ali. Chegou o momento de pasar a acción. Levamos por dentro un océano no corazón. Temos a forza, toda a forza dun país, unha voz propia, a chave para decidir. Bandeira pendurada dunha estrela e que nos representa. Vela ben bonita baixo o pulso das tormentas e que nos representa. Armaremos unha rede de tomiño até Burela e que nos representa. No mar e na terra por máis de 1000 primaveras bandeira pendurada dunha estrela e que nos representa. Vela ben bonita baixo o pulso das tormentas e que nos representa. Armaremos unha rede de tomiño até Burela e que nos representa. No mar e na terra por máis de 1000 primaveras e que nos representa. Es unha bandeira pendurada dunha estrela e que nos representa. Vela ben bonita baixo o pulso das tormentas e que nos representa. Armaremos unha rede de tomiño até Burela e que nos representa. No mar e na terra por máis de 1000 primaveras e que nos representa. Neste país de néboas e esperanzas, nesta razón que move o que vai vir, no soño compartido, na confianza, na loita do camiño a construir. Galiza, casa, vercelar, pasado. Galiza, vento, mar, ceo, paixón. A matria que revole en novo estado, futuro artesa, pan, auga, canción. Xanela aberta, peirao de abrigo, centeo e trigo pra alimentar. A nova esperanza, llamao aberta, a fonda aberta, novo cantar. Porque o país non ten nada perdido, que no país está todo por facer. Ninguén está de máis, serás benvida a casa do común do ben querer. A necesaria ansia colectiva do ben común que habemos conquistar. Nos beizos, no camiño, na porfía, na fala, na fachenda, no cantar. Cantar que busca voces diversas, novas conversas pra compartir. E a nova matria máis libre nosa, meta orgullosa pra ir e vir. Xanela aberta,
tempo de esperanza, sumar os soños man con man. Escapar do desterro, rachar o seu silencio. Nunca tivemos medo, confiando en nos mesmos. A bondade promesas, nós somos máis defeitos. Tombar o seu imperio, con sorriso nos feitos. Sumar, abrindo un novo tempo de esperanza. Sumar, os soños man con man. Sumar, abrindo un novo espazo na distancia. Sumar, as portas man con man. Rescatar as vitorias, aprender das derrotas. Sabemos que na loita nunca estivemos soas. Camiñando na noite, iluminando as sombras. Achégate, amiga, dalles con nos resposta. Sumar, abrindo un novo tempo de esperanza. Sumar, os soños man con man. Sumar, abrindo un novo espazo na distancia. Sumar, as portas man con man. Sumar, abrindo un novo tempo de esperanza. Sumar, os soños man con man. Sumar, abrindo un novo espazo na distancia. Sumar, as portas man con man. Este día da patria camiña canda nós. No seu machín non cabe defender o público. Todo que se saia dese pensamento único. Négome a ser súbdito dese púlpito. Súa xustiza queima como ácido sulfúrico. Ergueuse, o pobo xa non reza a deuses. Imbéciles escuros puxeron futuro en pause. Complicado atoparse. Ás veces síntome estranxeiro. Se valoran a quen vende forasteiro. E o noso mingua, por falta de actividade. Din que a nosa lingua foi a tran con selectividade. Vaya novidade, creatividade sobra, falta identidade para crearmos a obra mestra. Rap protesta, sei que molesta. Quen domina os medios e controla a besta. Dilles que non presta, realidade edulcorada, grotesca. Paciencia camarada, sei que vai ir desta. Imos con todo, polas nosas máis polos máis novos. Inmortais como a luita deste povo. Nesta nazón sigue habendo nodo. E de tanto velos o carón xa non lle temos medo ao lobo. Agarra a miña man e non a soltes. Se non temos medo eles non teñen poder. Seguimos respostando cada golpe. Corazón e forte só nos queda combater. Sumamos todas xuntas nunha fronte da Galiza viva que pelexamos por ver. O povo xa responde. Non viñamos resistir, viñamos para vencer. Mais outra rima quebrada non para. Somos os fillos da nada. Calada aguantamos paus que
que lle chegaban. Que veñan 50, que non torce a cara. As gaitas traen a festa, nos pomos a loita. Líquido inflamable pra quen nos escoita. Moita hostia, pa tan pouca protesta. E o corazón late a cachón, noto na testa. Canto molesta que respondo pobo. Os terroristas sodes vos e nós temolo claro. Tampouco é raro que as ganas de querer rachar con todo non sexan suficientes cando non hai luz no faro. E non paro, a nosa violencia é crime. A vosa chamanlle xustiza cando exerce quen oprime. Como cambia a realidade baixo prisma que se mire. Mais non cambian a vontade de que xire, que mire a miña patria liberada. Que queiran ou que non, xogamos a partida. Nima canta raiva contida. Terá que ser a hora de que lle toupe na cara. E quen repara tanto dano feito, que tapien portas e ventanas que reventamos o peito. Que non penso deixalo até chegar ao cada leito. Un novo impulso a bourar dentro do peito. Agarra miña man e non a soltes. Se non temos medo, eles non teñen poder. Seguimos respostando cada golpe. Corazón é forte, só nos queda combater. Sumamos todas xuntas nunha fronte da Galiza viva que pelexamos por ver. O povo xa responde. Non viñamos resistir, viñamos para vencer. Reclusos da terra de ninguén mai, erguemos a nosa bandeira. Queren converternos en ilegais, apagar a nosa fogueira. Contaminarnos os manantiais, enche las rías de merda. Por iso son eles os criminais, non somos la resistencia. Agarra miña man e non a soltes. Se non temos medo, eles non teñen poder. Seguimos respostando cada golpe. Corazón é forte, só nos queda combater. Sumamos todas xuntas nunha fronte da Galiza viva que pelexamos por ver. O povo xa responde. Non viñamos resistir, viñamos para vencer.
Ben, bo día de novo a todas e todos. Imos reanudar esta xornada coa seguinte mesa de traballo. Nesta ocasión, pois, quixemos tamén poñer o foco nos problemas de control democrático, de participación cidadá e de protección do medio ambiente que está supoñendo o modelo eólico vixente, e tamén falar, pois, non só do aspecto negativo dos problemas, senón tamén insistimos, como na primeira parte da xornada, das alternativas. Para iso contamos, en primeiro lugar, coa compañeira Belén Rodríguez, secretaria executiva de ADEGA, a quen queremos agradecer a ela personalmente acudir a esta xornada e dedicarnos parte do seu tempo e, por extensión, pois, facer un recoñecemento tamén do movimento ecoloxista galego e moi singularmente de ADEGA, que está facendo un traballo absolutamente espectacular, tanto de concienciación social, como tamén de emprender defensa, mesmo xurídica en algún caso, contra proxectos concretos pois, que supoñen o paradigma, non un pouco de a onde nos levou o Partido Popular, como é o caso do Iribio, pero poderíamos citar outros, non? E sentando tamén pois, precedentes cuestións importantes para dar esta batalla, polo tanto, que quede aquí tamén o agradecemento e cando queiras, Belén, podes comezar. Moitas grazas ao BNG por convidarnos tamén á ADEGA bueno, pois, moi agradecida por estar nesta xornada de traballo tan necesaria e seguramente productiva, non? Eu quixera comezar, bueno, o título da nosa parte é a de depredación ambiental e injustiza social, causas e alternativas. Eu quixera falar, en primeiro lugar, da depredación ambiental, que nos, desde a ADEGA, pois, cada vez temos máis claro. É unha depredación ambiental que está absolutamente planificada desde o comezo, a través de certos instrumentos de regulación, de planificación e legais que se foron desenvolvendo nos últimos anos. Aí vedes algúns deles, non? O Plan Sectorial Eólico, as recentes leis de depredación e outras estrategias de desprotección das que falarei despois máis adiante. Vou ir un pouquiño rápido o que é o repaso histórico do que é a regulación, que seguro xa sabedes todas e todos mellor que a min como foi a cousa, pero hai unha cuestión que o mellor non sabe todo o mundo e é que o reparto dos dereitos exclusivos sobre a terra dos proxectos eólicos xa foi feito en grande medida antes de que existise o Plan Sectorial Eólico. Neste decreto de 1995, pois aí xa se repartiu o 75,2% da potencia eólica instalada ata finais do ano 2019. É dicir, que antes de que houbera unha planificación, unha ordenación, entre comiñas, do que é o sector aquí en Galiza, xa houbera un reparto desa potencia instalada. En 1997 chega o Plan Sectorial Eólico, que é o que está vixente hoxe en día, establece 140 áreas de investigación que despois pasarán a denominarse áreas de desenvolvemento eólico, que ocuparían todas estas hectáreas, 624.000, máis ou menos, que representa o 21% da superficie de Galiza. Seguimos falando do marco eólico e chegamos ao período 2001-2007, aí aparece outro decreto que derroga o anterior, aparecen as figuras como os parques eólicos singulares e, sobre todo, neste período que se fai é compatibilizar expresamente o que é o desenvolvemento eólico cos espazos de rede natura. Aí é cando se implantan a maioría dos proxectos eólicos en lugares de interese comunitario, en zonas de especial conservación que se chaman agora, e como vedes, pois, cheganse a colocar ata 53 parques en 15 espazos de rede natura que suman en total uns 1.200-1.300 megavatios de potencia. Como exemplo paradigmático desta situación, atopamos a Serra do Xistral, que reúne ela soa pois, o 55% da potencia instalada en rede natura e que representa o 20% da total instalada en toda Galiza. Aquí xa vemos que o desenvolvemento eólico exerce un impacto moi relevante, moi significativo, negativo, sobre os espazos de rede natura 2000 de Galicia. E despois, neste período, tamén temos que sinalar un fito importante que é a modificación do plan sectorial, que é cando se introduce o carácter supramunicipal deste planeamento. Por tanto, aquí os concellos deixan de ter
voce e voto no que é o desenvolvemento eólico, e tamén se introduce a condición de utilidade pública destes proxectos eólicos, que o que ven a significar é que aqueles proxectos que queiran solicitar a condición de utilidade pública terán despois automáticamente o dereito de expropiación sobre os terreos. Chega o tempo bipartito, tempo de mudanzas, e aí é cando, desde o noso punto de vista, se introduce algo de racionalidade en todo isto, no desenvolvemento eólico, e cando, por primeira vez, se exclui a rede Natura do desenvolvemento eólico, dos novos aproveitamentos eólicos, inda que se sigue permitindo a repotenciación, e aparece por primeira vez tamén unha limitación da potencia a autorizar, que serían 6.500 megavatios, dos que falaba antes Anxo Calvo, que desde o noso punto de vista é necesario establecer un tope de produción, que arestora non existe no Regulamento Eólico de Galicia. En 2009 volve o PP, e co PP volve a lei do 2009, a lei eólica. Aí, como dicían os compañeros de antes, aprobase o canon eólico, o fondo de compensación, totalmente insuficientes no noso punto de vista, que non incorpora os custos ambientais do desenvolvemento eólico, e elimínanse criterios de valoración sociais, ambientais, que o bipartito incluíra no momento da escolla dos proxectos. Valorábase moito que tivera unha reversión non só económica, sino tamén un beneficio social e ambiental na zona na que se implantaba. En 2009, eliminase eses criterios e, ademais, o que non puideron eliminar é que se manteñan os espazos de rede natural libres de proxectos eólicos. Sabedes que, a continuación, houve un período de estancamento do sector, chega a crise económica, suprimese a primar as enerxías renovables, e, digamos que é un período escuro, gris, do desenvolvemento do sector en Galiza, até a etapa de hoxe, que comeza, podemos dicir, en 2017-2018, onde hai un novo boom, ou unha nova expansión do sector, aparecen novas subastas estatais, e acadamos a implantación de 185, 186 parques eólicos que temos agora no país. E agora veremos máis adiante como está a situación actual, pero quixera pararme aquí no plan sectorial eólico, porque desde o noso punto de vista sigue sendo un lastre perigoso para o medio ambiente e tamén para a participación pública da sociedade galega neste sector. Sabemos hoxe en día que este plan sectorial non pasou unha avaliación ambiental estratégica, por tanto, non se analizou desde o punto de vista ambiental, cal podería ser a súa afección no territorio. É un plan que, ademais, sigue vixente mentre non se aprobe outro, eso está sobre papel, é dicir, que parece que está en lógica, pero, claro, é un plan que ven de 1997, totalmente desfasado e non adaptado ás normativas ambientais vixentes. Non establece un obxectivo límite de xeración eléctrica e a única condición que pon é que exista vento, que haxe disponibilidade de recurso, non incorpora ningún tipo de obxectivo de carácter ambiental, social ou económico. E despois, algo importante é que favorece, ademais do impacto ambiental negativo, favorece a expropiación de terras e unha gran injusticia social da que imos falar, sobre todo a Ariadna, que lle afecta máis directamente. Chegan as leis de depredación, que aquí prodúcese un recorte significativo dos dereitos de participación e acceso a información pública. Sabedes que a partir de 2017, coa lei de depredación, que nos chamamos popularmente, pero que se chama Lei de Fomento e Implantación de Iniciativas Empresariais de Galicia, se cambian moitas cousas, non? Cambian as formas de tramitar os proxectos. A partir dese momento, pódense tramitar conxuntamente o proxecto, a solicitud de autorización, a solicitud o estudio de impacto ambiental, o proxecto sectorial e a utilidade pública. E, ademais, establece os criterios polos cales declarar modificacións dos parques como non sustanciais que non teñen que pasar, nin teñen que someterse pola información pública.
Tamén aparece a figura de proxectos de especial interese eólico, que, como sabedes, teñen unhas vantaxes á hora de seren tramitados. Nestes días están aparecendo varios así, que están expostos públicamente só por 15 días, cando deberían estar por 30. E despois tamén existe un recoñecemento da utilidade pública destes proxectos sin necesidade de acreditación. Os promotores non teñen que xustificar que son de utilidade pública, simplemente lle teñen que dicir á Xunta cales son os predios que vai afectar o seu proxecto que poden ser obxecto de expropiación, pero nada máis. Simplemente con comunicar á Xunta o que quer expropiar, xa está, non? Son todos os proxectos de incidencia supramunicipal. Aí volvemos a que digamos, se recorta tamén o poder de participación ou de decisión das entidades locais e da sociedade no seu conxunto. E hai un novo recorte de prazos para a participación pública. Hai outra cuestión importante nesta lei de depredación, ja que os informes preceptivos, que son os que elaboran todos os departamentos da Xunta que teñen algo que dicir con relación ao proxecto, deixan de ser determinantes. Se a Consellería de Industria di que vai para diante o proxecto, vai para diante o proxecto. E despois chega a lei de simplificación, que é deste ano, simplificación administrativa e apoio á reactivación económica de Galicia, que é a lei de depredación 2, ou BIS, que nos chamamos, que volve de novo a recortar as garantías de participación pública, volve a recortar prazos de información e volve a meter nun único trámite novos procedementos administrativos. Ao tempo que se expón o proxecto á información pública, o proxecto, estudio de impacto ambiental, solicitude de autorización, todo, e tamén se pide os informes preceptivos aos diferentes organismos e, ademais, se fai o trámite da audiencia ás partes implicadas ou interesadas. Recórtanse tamén os requisitos de cara á avaliación ambiental, exímese de información pública certos procedementos e, ademais, aparece unha figura que é curiosa, que se chama entidades de colaboración ambiental privadas, as que se lles asigna competencias que son propias da función pública, como pode ser a inspección, o control, a vigilancia de que os proxectos que se aproben se executen de forma adecuada. Isto quere dicir que as mesmas entidades que elaboran os estudos de impacto ambiental poden estar ao mesmo tempo controlando todo o proceso de que ese proxecto se execute de forma adecuada, a como foi autorizado. E despois tamén hai unha cousa relevante nesta lei de depredación BIS, ya que permite autorizar proxectos que estean fora das áreas de desenvolvemento eólico totalmente a discreción do Consello da Xunta. É dicir, digamos que vai en contra da propia planificación que ten aprobado previamente a Xunta de Galicia ou en contra do que ten determinado o Plan Eólico de Galicia. Hai outras formas de depredación ambiental que se foron digamos, executando desde o Goberno de Galiza, que son o desleixo, a omisión de cumprir normativas, ordes, por exemplo, da Unión Europea que tiñan que estar xa executadas. E outra forma de depredación ambiental tamén é elaborando estrategias, normas que están, ao final, baleiras de contido e que simplemente se conciben para pasar o trámite, pero que realmente non están solucionando absolutamente nada. Estou falando, por exemplo, da falta de ampliación da rede Natura durante décadas, estamos esperando por eso. Temos, como xa dixeron os compañeiros, só un 12% de superficie protegida. Temos un plan director da rede Natura aprobado en 2014 que ten tantas excepcións que, ao final, sigue a favorecer aqueles sectores que tradicionalmente foron os sectores agresivos co territorio, é dicir, non se solucionou esa cuestión. Siguen sin aprobarse plans de conservación, de recuperación de especies que están incluídas no catálogo de especies ameazadas. A tal momento só temos 3 plans de conservación e temos 200 especies en situación de ameaza. Temos un inventario de humedais galegos do ano 2003, dos cales ningún se atopa en situación de protección, simplemente temos un inventario, catálogo, pero non están protegidos.
Actualmente só temos 5 humedais protegidos en toda Galiza, que son os humedais Ranser, pero o resto... Teño aquí que parar un momentiño porque os parques eólicos sí que están a ter unha incidencia importante no que sería o recurso hídrico. É dicir, aquí este recurso natural vese especialmente afectado e, por tanto, a falta de instrumentos que protexan eses recursos facilita ás empresas avasallalos, fragmentalos e aproveitarse deles. Ao final, a falta de regulación tamén é unha forma, como digo, de depredación ambiental que se está a desenvolver de forma absolutamente consciente por parte do Goberno de Galicia. Ben, isto lévanos á indefensión social e ambiental que estamos vivindo e este é un pouquiño o mapa da situación. Este mapa, como sabedes, aparece no Rexistro Eólico de Galicia. Aquí están todos os parques eólicos, tanto os que están en funcionamento como os que están en tramitación. En canto ás cifras, son estimativas porque, como dicíades antes, collamos cifras de Labo de Galicia, pero tamén acudimos ao Rexistro Eólico de Galicia e aí contamos un a un que parques están nas diferentes situacións ou procesos administrativos e obtivemos isto, non? Podemos dicir que alrededor de 300 están en tramitación, contando cos do Ministerio. No Ministerio hai 44 proxectos eólicos que están en tramitación e na Xunta alrededor de 275. Sabedes que os do Ministerio son de maior potencia, de máis de 50 megavatios, e os da Xunta de menos de 50 megavatios. Cal é, digamos, a suma, o resultado de todo isto? Temos os seguintes datos. En tramitación hai uns 10.000 megavatios de potencia, 7.200 que proceden da Xunta, 2.500 máis ou menos que proceden do Ministerio. Temos alrededor de 4.000 megavatios instalados, 1.200, 1.300 megavatios están en Rede Natura ou zonas próximas, e despois temos o Plan Nacional Integrado de Enerxía e Clima, que ten como objetivo que para 2030 se acaden 50.000 megavatios de enerxía eólica en todo o Estado. Para cada ese objetivo quedan 23.000 megavatios por instalar, que sería o objetivo para 2030, e se facemos caso destas cifras que aparecen aquí, obteríamos que se chegaran a aprobar todos os proxectos que hoxe en día están en tramitación, aquí en Galicia estaríamos ocupando non só os galegos e as galegas de producir o 43% da potencia necesaria a instalar para cada obxectivo de todo o Estado. Paso xa a parte da reacción social. Aquí temos que ter en conta que vimos dun contexto pandémico e, por tanto, a nosa capacidade de movilización e de actuación viuse fortemente limitada. Nese momento, o que serían os procesos administrativos continuaron, non pararon, é dicir, a maquinaria seguiuse movendo, aínda que a sociedade estaba recluída na casa, non? Pero, aínda así, cando empezamos a sair, cando xa podíamos empezar a recuperarnos do proceso, empezamos a ver que estaban a proliferar moitas plataformas de afectados, sobre todo en zonas significativamente afectadas, non? Empezaron, ao mellor, pola zona de Ordes, despois pola zona máis de cara ás Serras Orientais, despois apareceron plataformas na zona onde Ariadna, pola zona de Frocarei, Lalín, etc., zona do Suído, empezaron a aparecer por todos lados. E con elas tamén nos demos conta da avalancha tamén que supoñía de reclamacións, de peticións de información, de asesoramento que ningunha entidade ecoloxista, ainda a pesar de ter unha base social potente, ten capacidade de dar resposta, porque tamén para nós era unha situación bastante novedosa, aparte de que está sendo outra tecnoloxía, outros procedementos, unha legislación moi complexa, moi complicada de entender, etc. Entón, estáse dando un caos administrativo importante, desinformación, sobre todo por parte das administracións públicas, e o que hai unha sensación de abandono absoluto ante o que está a pasar. Sí que temos a sensación de que
un dos problemas ambientais, por non dicir o principal, que vamos ter quizáis na próxima década da implantación desta enerxía, se se fai así deste modo, non? Porque vai supoñer a ocupación dunha superficie de terreo importantísima e ademais dunha superficie que vai cambiar de categoría, é dicir, vai pasar a ser solo industrial. Se atendemos ao espazo que ocupan as áreas de desenvolvemento eólico e se por un momento pensamos en que todas esas áreas se vayan reconvertir en solo industrial, estamos falando de que entre o 20 e 25% de todo o solo de Galicia vai ser industrial. Así que visto así, pois, claro, xeranos bastante preocupación. Tamén hai outra cousa que vemos que é necesario que haxa un asesoramento técnico e asesoramento legal do que facer. É dicir, é o que nos demandan as nosas plataformas sociais, os afectados, e non existe alternativa. Non hai a quen acudir, non hai quen che dé unha resposta, os concellos din que non poden facer nada, as deputacións que poñense de perfil non saben tampouco que responder, o Ministerio botella a culpa á Xunta, a Xunta botella a culpa ao Ministerio, e ao final atopámonos nesta situación de estrés social que nos denominamos, porque estamos absolutamente estresados co que está sucedendo, e, sin embargo, non hai quen nos ampare. Por iso nos pedimos unha moratoria. Queremos que pare isto, que pare a maquinaria, que nos poñamos a reflexionar como país. Nos entendemos desde a que isto é unha cuestión de país, non é unha cuestión ambientalista, senón do conxunto, e que temos que ver como ordenar o territorio, como implantar esta enerxía, pero dunha forma un pouco sosegada, porque agora o que temos a sensación é que estamos indo como a marchas forzadas, improvisando continuamente e sin mirar atrás. É dicir, non nos permitimos pararnos. Queremos un novo plan eólico e queremos un novo modelo enerxético e iso necesita reflexión e de cooperación entre institucións e de diálogo social. Eso nos está a dar. É o que nos necesitamos nestes momentos. Como estamos reaccionando a sociedade? Bueno, quizáis o punto máis destacado deste proceso que vimos vivindo no último ano tivo lugar na manifestación eólica Sinón do Día do Medio Ambiente do pasado 5 de xuño. Aí viuse por primeira vez cal era o rexeitamento social que está habendo sobre este modelo de implantación eólica. Estamos tamén, como dicía Noa, en varios procedementos xudiciais contra proxectos moi concretos. Comezamos polo do Iribio, pero presumiblemente vamos ter que iniciar moitos outros. Por iso tamén nos sumamos ao Fondo para a Defensa Xurídica da Cordillera Cantábrica, que é unha iniciativa que trata de ir a defender nos tribunais aqueles instrumentos marco que, en principio, condicionan o desenvolvemento do sector no territorio. E logo, como estamos facendo todas, e como podemos, xornadas de información, xornadas de divulgación, acudimos tamén á Valedora do Pobo para darlle conta da situación de indefensión que estábamos a vivir como sociedade, e aí estamos. Por agora, sí estamos notando que estamos tendo unha incidencia no que é dicir, que se están preocupando destas institucións, finalmente, pero aínda non conseguimos o que queríamos, que era que parara a maquinaria e que nos puxéramos a pensar en que modelo queremos de enerxía. Cales son as consecuencias deste boom eólico? Poño aquí algunhas, non? Está a sociedade percibindo que as enerxías renovables son algo negativo, que non nos van a axudar, é unha nova forma de colonialismo e, por tanto, isto non é unha alternativa de futuro. Estamos perdendo capacidade de resiliencia contra o cambio climático. Aquí dicía creo que era Anxo, que o cambio climático é unha cuestión de importancia, evidentemente, nos estamos de acordo, pero quizáis o que está apurando as máquinas non é tanto o enfrontarse ao cambio climático como a escaseza que xa se comeza a percibir de fontes de combustíveis fósiles, é dicir, a escaseza de petróleo. Iso é o que está apurando realmente as máquinas, non é tanto a vontade por enfrontarse ao cambio climático, que tamén hai unha parte, pero desde os poderes
do capital, pois o que está apurando é outra cousa, non? Pero, claro, neste desenvolvemento de enerxía eólica estamos perdendo hábitats, especies que son chave para enfrontarnos precisamente ao cambio climático. É dicir, estamos poñendo unha solución para o cambio climático que a súa vez está redundando nun impacto negativo no medio ambiente. Non? Falamos xa moitas veces de que isto está a reforzar o sistema capitalista, de que temos que cambiar o modelo, as reformas, os cambios teñen que ser de moita profundidade e, sobre todo, estamos retrocedendo nos dereitos democráticos. Xa puxen antes como, non? O sea, a través de leis de normativa que nos están acortando formas de participación, non temos poder de decisión neste ámbito, e tampouco temos capacidade de procesar todo o volume de información que se está poñendo a exposición pública. Dadvos conta de cada proxecto, pois podemos estar falando de 400, 500 páxinas de información que hai que procesar por xente, ademais, que non está especializada, non é técnica, e que ten que recurrir pois, a outras vías, moitas veces pagando, para poderse defender deses proxectos. E xa para acabar, porque creo que xa me estou estendendo moito, nos propoñamos un modelo enerxético alternativo no que se teña en conta que ten que ser, ten que pular pola soberanía enerxética, ten que ser socialmente xusto e ten que ser sustentable. Non pode seguir atacando e agredindo ao medio ambiente. Ten que ser unha enerxía soberana, en canto que ten que procurar autosuficiencia do recurso enerxético, ten que ser a produción descentralizada, distribuída, e temos que pular polo autoconsumo. Faltou un mellor nas intervencións previas que se falase de aforro e de eficiencia enerxética tamén. Para nós, débese primar antes o aforro e a eficiencia enerxética sobre a produción, porque o planeta ten uns límites, non podemos estar producindo limitadamente, temos que poñer un tope. E primeiro temos que facer os máximos esforzos por aforrar enerxía e por ser máis eficientes na nosa produción. E despois hai que primar o consumo interno sobre a expropiación. Se temos deficiencia, se temos demanda enerxética no país que aínda non está satisfeita, como é que estamos exportando? O mellor temos que aproveitar esa parte para o que necesitamos, para ser máis eficientes enerxéticamente. Ten que ser unha enerxía social, no sentido que xa se apuntou antes, xusta coas comunidades afectadas, dinamizadora do rural, o que non pode competir con outras actividades que tradicionalmente se veñen desenvolvendo no rural, e ten que estar dirixida ao ben común. Sabemos todos que as promotoras, cando queren negociar cos paisanos, van un a un, casa a casa. Nós o que entendemos é que ten que ser unha negociación colectiva, porque a afección non é individual, é colectiva. Entón, calquera proxecto enerxético que se desenvolva nun espazo ten que ser consultado e negociado co colectivo dese espazo. E logo ten que ser unha enerxía sustentable, resiliente, co cambio climático, xa o comentamos, planificada, ordenada e conservacionista. Non pode ir en contra da biodiversidade, non pode reducir biodiversidade que, grazas a ela, poderemos nun futuro afrontar o cambio climático, senón vai ser moi complicado. E logo a transición ecolóxica non é só enerxía, hai outros campos nos que hai que actuar. Alguén xa dixo antes, hai que diversificar a economía. Temos que ter unha industria menos dependente da enerxía. Temos un problema que as electrointensivas, temos que afrontalo. O mellor, o que fai falta é planificar de forma específica que vamos facer con esas industrias. Temos que ter unha economía de proximidade, o consumo que fagamos ten que ser de proximidade, consumir onde se produce, producir onde se consume. Temos que evitar no máximo posible o transporte de mercadorías, porque senón estamos fastidiados. E despois temos que ter unha protección efectiva do medio ambiente, xa non nos valen os instrumentos normativos, plans que falamos, estrategias que están baleiras de contido que ao final non se cumpren, quedan no papel pero non se cumpren. A mobilidade é importante. Onde está o tren? Ainda estamos en tren, en Galicia. Levamos décadas falando desto. E logo, unha cuestión importante que quixera resaltar é o da fonte de emprego.
non só os sectores produtivos crean emprego, tense que pensar en fontes de emprego, digamos, de sectores non productivos. E aquí poño foco na restauración ecolóxica. Aquí hai un mundo de creación de emprego na restauración ecolóxica. Sin embargo, nunca se fala desto. Sempre se fala de emprego ligados a sectores productivos, pero non a non productivos. E temos que empezar a pensar nesto. E logo que a participación da sociedade sexa efectiva realmente, que sexa real. Só para que teñades un dato, nós, cando solicitamos información á Administración Pública, nomeadamente á Xunta de Galiza, tardan meses en contestarnos. Claro, as promotoras continúan a súa tramitación. Cando nos facemos unha solicitud de información, non para a maquinaria, non? Cando nos responden xa está feito, como no caso de Iribio, tardaron 8 meses en contestar e cando contestaron xa estaban as obras en marcha. Entón, o que non pode ser é iso. Estánnos limitando totalmente o dereito a participar en como queremos o noso territorio. E nada máis, que creo que xa me estendí moito. Moitas gracias. Moitas grazas, Belén, polas túas achegas. É normal que nos estendamos porque o tema dá para moito, ten moitas derivadas. E agradecemos moito a túa exposición. Ti mesma falabas da loita titánica que estades facendo como colectivo ecoloxista e da sensación de estar abrumados e abrumadas. Nós tamén como organización política sumámonos a esa sensación. Algúns dos que estamos nesta sala estamos pensando en cambiar de teléfono porque cada vez que sona nun 50% é por algo do parque eólico, pero brincadeiras á parte, cedo agora a palabra á compañeira Ariana Fernández, que ven da comarca do Deza, que directamente afectada e que tamén, pola súa profesión e polos seus estudos, coñece ben o medio rural e pensamos tamén desde o ONG que neste momento, nesta fase do boom eólico, tamén esta parte do noso territorio está tendo unha agresión moi directa e un gran exemplo da vulneración absoluta que está vendo de dereitos democráticos. Entón tamén queríamos traer un pouco esa perspectiva, se un partido político, unha organización ecoloxista están abrumados diante desta situación, como non estarán todas esas persoas que individualmente dun día para outro se ven envoltas nesta situación, e que isto está sendo tamén un problema social moi importante, no que ademais a administración está inhibida, saía tamén na primeira palestra, non hai unha oficina de asesoramento, non hai a quen acudir, non hai onde petar, prácticamente, senón é pola autoorganización do pobo que afortunadamente sí que existe. E sen máis, Ariana, unha vez máis agradecidas por contar aquí contigo e cando queiras podes comezar. A ver, boas. En primeiro lugar, agradecervos que contarades comigo. Eu seguramente non dei moitos datos, pero vou dar unha visión. Eu son de Lalín, da aldea que dá nome ao parque eólico que se vai construir ali, que se chama Parque Eólico Monte dos Porcallos, pois eu son dos Porcallos, e que é de 56 megavatios. Vou falar como veciña afectada e espero expresar o que pensan os veciños ali agora e que levan pensando dende marzo. Nós, para que vos fagades unha idea, estábamos totalmente alleos a esta problemática ata marzo, éramos inconscientes de que isto se nos viña enriba e fomos, así por dicirlo de alguna maneira, os últimos en enterarnos. E a mala nova dese proxecto chegounos a través do BNG local que se enterou polo BOE do 17 de marzo. De non ser así, de non ter esa sorte, pasaría o tempo das alegacións e ningún veciño se enteraría de que se iba a facer un parque eólico a 200 metros da súa casa. Para que vexades en que nivel vergoñento de información nos movemos. Dende o Concello, vendo que nos autoorganizábamos e que os veciños estaban un pouco así revoltos, e sabendo que o BNG local iba a facer unha reunión para falar deste tema, adiantáronse e fixeron eles nas dúas parroquias máis afectadas. Era unha reunión informativa, supostamente, a información que nos trouxeron foi ridícula.
trouxonos información unha persoa totalmente allea a calquera tipo de proxecto desta envergadura, non tiñan nin idea, tiñan a mesma idea que podo ter eu falando diso diante dos da parroquia. Non houbo coñecemento sobre o tema ali para nada e dixéronnos que nos iban poñer un técnico a disposición dos afectados no Concello. Non chegou ese técnico, non soubemos nada del. E creo que o Concello incluso contratou unha persona externa para facer esa labor, que eu non sei de ningún veciño que fose atendido por esa persoa. E logo, para min e para todos os presentes ali, estiveron falando 45 minutos nun speech unha soa persoa, cunha información, esa que vos digo, irrisoria, e puxo, sobre todo, 2 prós e 2 contras. Un pró era diñeiro para o propietario da leira que lle tocara o aeroxenerador, e outra era diñeiro para o Concello, a través de unha serie de impostos que recaería ese diñeiro nas arcas do Concello e que quen parte e reparte sempre leva a mellor parte. De maneira que imagino que nos tocarían faragullas diso. E a persoa que ten o aeroxenerador na súa finca tampouco creo que lle tocara unha gran cantidade sabendo que percibe unha eléctrica por a produción deste tipo de parques. E logo, se os prós eran increíbles, pero os contras ainda eran peores, eran 2 tamén. Un, fai moito ruido, un aeroxenerador, cando fai vento, en días de temporal, e outro era paxaros, mátanse contra as aspas. Ese é o nivel de información que tivemos os veciños, que íbamos ter un aeroxenerador a 100 metros da casa, increíble. E a exposición do problema acabou cunha frase que era: facemos como queirades. Vale, entón, facemos como queirades en Lalín significa sí que nos gustan os parques eólicos. Logo ti interpreta-o como queiras, pero ese é o significado de facemos como queirades. Houve xente ali que fixo preguntas, a que mandaron calar de malas formas ese día, incluíndome, da maneira máis educada que puiden, foi como preguntei eu e outros compañeiros, e mandaron-nos calar finalmente. Direivos que dende ese parque eólico que se quere construir, dende a zona onde se vai construir, vese o parque eólico Monte Faro, os eólicos do Monte Farelo, os eólicos do Monte Carrio e os eólicos da Serra do Candán. Dende ese sitio, o sea, mires para onde mires, hai aspas ou luces vermellas de noite. A construción deste novo parque para min sería xa estar nun nivel de escravitude cara á transición enerxética que sobrepasa límites. Os parques que nomeei están rodeando Lalín nun círculo perfecto e son parques que están en zonas de monte comunal, zonas altas que non eran de terreo productivo, etc. Pero é que neste caso o parque que nos queren plantar agora non ten ninguna destas características, o sea, non é monte comunal, non é zona que estea a ermo, non é zona que este, o sea, non é terreo pouco productivo, é terreo con moito valor. As aldeas afectadas son aldeas que están poboadas contra o que está pasando en todo Galicia. Ali hai xente nas aldeas, aínda, menos mal. E eses terreos están vinculados ás axudas da PAC, que falábamos antes, Belén e eu. E vinculados ás axudas da PAC quere dicir vinculados ás explotacións agrogandeiras, das que vive xente. Entón, en Lalín temos unha situación agrogandeira ideal, terras fértiles, relevo xeneracional, explotacións moi diversificadas, porcino, vacún, apícolas, avicultura. O exemplo, o mellor exemplo de todo isto é a aldea de Maceira, que é unha das aldeas nas que vai haber a nosa, a de Pardesoa e a Maceira, é onde vai haber a peor parte, os que vamos sufrir a peor parte.
Na aldea de Maceira hai 14 veciños, e deses 14 veciños, 12 viven, viven os 14 ali na aldea, e viven, os 12 que digo, viven agora mesmo da actividade agrogandeira. O sea, 12 veciños, 12 familias. As pistas para meter os eólicos, o sea, para chegar a poligonal onde irá o eólico, atravesarían un agro, o agro de Maceira. O sea, non falamos dunha toxeira, nin falamos dun monte que non haxa nada. Estamos falando de que ali hai manantiais, fontes, hai un tramo do camiño do inverno que soterrarían a vía de, o sea, a liña de alta tensión para levar enerxía, e son terreos moi productivos. O sea, a xente desa aldea estaba realmente aterrorizada cando souberon a noticia. E a nova, souberon porque ya contei eu, porque a min me chegou polo BNG local. O sea, é un sinsentido, eran totalmente inconscientes, estaban aterrados. Podemos estar de acordo ou non co sistema de produción que temos agora no rural, nas explotacións agropecuarias. Eu iso non o vou discutir porque non se trata diso. Cada un ten a súa idea de como facelo mellor. Pero estou un pouco cansa como veciña, primeiro, como gandeira, porque meus pais teñen unha explotación, segundo, e terceiro, como veterinaria que visito moitísima xente todos os días, o sea, eu estou o 99% do tempo no rural, estou un pouco cansa de escoitar o goberno da Xunta dicir que o rural, o goberno local, o rural é o primeiro, logo, levan históricamente menosprezando os nosos produtos dende sempre. Non moven un dedo. Pagamos a luz a rabia viva. Non moven un dedo. Vivimos nunhas condicións moi diferentes ás dunha vila. Non moven un dedo. E agora arrasan o territorio así que é desolador e non moven un dedo. O sea, non se inmutan. Falamos de xente que ten nesas aldeas a calefacción para os polos e os porcos, o motor para o tanque do frío do leite, o motor de muxido encendido non se sabe canto tempo ao día, gastando unha cantidade de luz increíble, vaslle plantar un parque eólico que lle dá a sombra da aspa na casa e cobrase unha estafa na factura da luz, e que me parece unha burla, sabes, a sociedade, que me parece unha burla. Que sendo produtores esteamos nesta situación, produtores de enerxía, neste caso, esteamos nesta situación. Escoitei os contraseses do megaparque eólico e, eu non daba crédito, vamos. Infravaloran o noso territorio, despois vanlle deixar triscos de fincas, iso é así. Iso nin vai valer para producir, nin vai valer para que os seus fillos ou netos o vendan, porque ninguén vai querer eso ali. Acaban co relevo xeneracional, porque non creo que ninguén viva ali. Eu merquei unha vivenda ali para arreglar e quédame a 200 metros dun aeroxenerador. Non é agradable. Non creo que ninguén queira vivir ali. Eu vexo aldeas nas que hai aeroxeneradores, preto, que era, terreo de monte comunal seu, como por exemplo a Sorei. Eu, falando cos veciños de Asorei, din que a cobertura non é igual, a tele non vai igual, cando trona, aseguro-vos que non trona igual que nos outros sitios, esa xente non vexo que teña moitas máis cousas que unha aldea calquera do resto da vila. Onde está ese diñeiro logo? Que non sei onde van parar eses cartos. Danche unha miseria e rebentanche a túa actividade laboral, o sea, económica. E logo xa podese falar, evidentemente, do patrimonio natural, da tartaraña cincenta que nos dixe o Martiño, que é un paxaro que temos ali, que marchou de Monte Carrio por os eólicos, e agora terá que marchar de aí tamén se os poñen. Podemos falar do patrimonio cultural, do camiño do inverno, das mámoas que hai ali, de todo ese tipo de herdanza que temos. E despois, eu, non sei se existe, pero o patrimonio humano é importante. Eles están aterrorizados, sinten indefensión
é desinformación. Eso sentino eu e todos os que viñeron hasta ali o día da reunión, e que agora cada vez que sai unha nova no xornal dos eólicos me chaman 10 persoas para preguntarme, iso é verdade? E eu como vou saber se iso é verdade ou non. E non hai ninguén que nos asesore. Xa sei que esta reflexión sona un pouco así, bueno, un soño, pero o rural está vivo porque hai xente que vive nel e non está vivo por os parques eólicos nin por os eucaliptos. Porque agora é que somos cero. Aquí hai parques eólicos, pois un aerogenerador, ou plantas eucaliptos. É que nas fincas onde vai estar o parque eólico, supostamente plantaron eucaliptos. Xa están plantados. O sea, e medran rápido, sabes? Eu, para min, o contra máis importante dos parques eólicos é que a xente que vive ali, vivimos ali. Estamos ali de antes. Dicía unha señora que dixe na reunión bueno, na mesa redonda de Adega, un día ali nunha reunión desas, dixo a frase non é noso nin o que é noso, é síntense así, sentímonos así. Entón, eu creo que hai que darlle unha volta e pensar que hai que darlle así unha construción nova a esa frase, a esa oración, e pensar o que é noso e non deles. Eu quero que se lembre a Xunta, pois, e ao Goberno do Estado, que ao final aquí non participa só a Xunta, participa Madrid, que temos dereito a decidir sobre as nosas terras, temos dereito a decidir sobre a nosa vida, sobre a nosa actividade económica, e non somos, nin queremos ser, uns escravos da transición ecolóxica. Nada máis. Moitas grazas, Ariana. Nos criamos e reafirmámonos despois desta última intervención que era necesario tamén ter ese coñecemento de como se vive desde o propio territorio, non? E precisamente tamén contribuir a que rompamos un pouco con esa sensación de soidade e tamén con ese marco o que moitas veces quen goberna nos quere levar, non? De incompatibilidade entre un desenvolvemento tecnolóxico, industrial, enerxético, etc., e unha salvagarda tanto coa pata máis social como coa pata máis ambiental que vos representastes. Creo que tamén é importante este tipo de foros para romper esa dicotomía que nos levan e na que moitas veces tamén os medios de comunicación nos instalan. Entre unhas cuestións e outras fomos demorando bastante esta xornada, pero sí que creo que nos podemos permitir se alguén quere facer algunha pregunta ou algún comentario, se non nos estendemos demasiado para non eternizarnos aquí, pois podemos facelo. Non sei se hai alguén que vai a romper o xeo. Golpe, sí. Bueno, antes de nada, parabenizar as dúas interventes polas súas exposicións. Eu teño dúas preguntas, unha para cada unha. A primeira, Ariadna, que parece un luxo contar hoxe aquí con alguén que está sufrindo este espolio, non? En primeira persoa. Eu que veño tamén dunha comarca que está sufrindo este espolio que pretenden facelo, e de momento parece que está todo en stand-by. Gustaríame contrastar contigo se vistes algunha frase das empresas promotoras con respecto a conseguir permisos, porque unha das cousas que recalcábamos antes, ao principio, na palestra que estuvemos Anxo Máis eu, é que as técnicas de negociación foron mudando co tempo, pero siguen sendo moi civilinas. Ir casa por casa, como decía Belén, provocar a tensións entre veciños para que haxe desunión. Sodes conscientes de que existeu algo disto ou non todavía, non chegastes a ese paso? Nós non vimos eso, pero xa se creou tensión entre veciños, porque chegan os mapas do parque eólico e ti miras onde caen e xa un di, bueno, é que falaron con tal, é que aquel puxeron ya a non sei quen por eso, pero incluso na miña casa, o sea, na miña casa pensaba, estaba a miña nai toda preocupada, é que yo puxeron a fulanito de tal porque xa saben que lle vai dicir que sí, porque ainda por riba non caeu precisamente ben, sabes? Caeu ya xente que era, bueno, que non vive ali, que teñen fincas que lle tocaron de herdanzas e tal, e nós non fomos coñecedores de que houbese ningún contacto, pero a tensión entre veciños xa está creada.
de antemán. Moitas grazas. Para Belén, como representante da asociación ecologista máis grande deste país, que visión tedes sobre o contexto enerxético? Vos sodes conscientes ou creedes ou opinades que é necesaria máis enerxía eléctrica no país? Ou pensades máis en limitar consumos que en instalar máis enerxía? A ver, nos, como decía antes, o debate ainda non está maduro. É dicir, nós estamos participando nun debate que ainda non madurou. Entón, non temos solución. Isto ten que ser así. Pero o que sí sabemos é o que non se está facendo. Nós entendemos que hai que facer. Por exemplo, o que dicía antes de analizar precisamente cal é a demanda enerxética que temos no país, aquí en Galiza. Ver canto producimos e ver canto deso que demandamos se pode forrar ou se pode producir de forma máis eficiente, algo que non se está facendo. A partir de aí, entón, teremos que poñer un teito de produción, o que non podemos estar producindo ilimitadamente porque temos uns límites ecolóxicos, é dicir, non, isto non pode ser así. Hai correntes de pensamento que xa apostan polo decrecemento e por outras filosofías, non? Nós estamos aínda nese debate, entón non che podo dicir, pois, apostamos por iso ou por outro, pero sí que cada vez temos máis claro que ante a produción hai que primar primeiro ao aforro e a eficiencia enerxética. E logo, sobre todo, intentar reducir o transporte, sobre todo, que é onde se perde moitísima enerxía. É dicir, nós temos que intentar ser o máis autosuficientes posibles, non depender, incluso non depender da propia rede eléctrica, quero dicir que tamén temos que apostar polo autoconsumo. E como decía Ariadna, no rural consúmese moita enerxía. O mellor que temos que pensar en formas de produción a menor escala, máis participativas, non sei se lle podes chamar comunidades enerxéticas, como lle queiras chamar, cooperativas, o que queiras, pero sí que hai moito campo por traballar, pensamos nós. Entón, ademais, temos a característica de que somos unha poboación moi dispersa, é dicir que estou segura de que a cada un de nós lles toca un eólico cerca da súa casa ou da súa aldea ou conoce alguén que sexa afectado directo. É dicir, que ao final son 300 proxectos que están enriba da mesa e que van producir enerxía para marchar fora. É dicir, esa enerxía vai ir. Entón, nos que temos que pular é porque esa enerxía, se se produce, que se quede dentro. Pero, ademais, se temos que producir toda esa, porque o mellor non temos que producir toda esa. Dicía antes que o obxectivo do goberno estatal eran 50 xigavatios para 2030. Bueno, nós estamos agora mesmo, creo que sobre 4 xigavatios ou así. O no bipartito establecía o teito en 6,5 xigavatios. Non sei en función de que se calculou ese tope, non? Pero sí que é necesario poñer un tope. O que non pode ser é producir ilimitadamente como se non houbera mañá, porque ese é o capitalismo. Dese sistema temos que ir apartando, porque senón non vai haber solución. Non sei se che contestei. Moitas grazas, Belén e Ariana. Non sei se alguén máis louzao. Se eu preguntara a Belén cales son as líneas vermellas que ten a Lega respecto á enerxía eólica, cales son as líneas vermellas para que se sobre o que non debería pensar, se iso está pensado, por exemplo, se está pensado, non trampa, porque esa é unha resposta, o eólica marina, por exemplo, sí, non, hasta onde se pode decir esta aquí, e aquí non se pode pasar. Logo a pregunta que vai a seguir para Ariadna, non? Porque me recorda moito a Ariadna ao respecto do que estou contando sobre unha comarca que está limite respecto a outra comarca. Sobre todo os que estou contando son exactamente o que nós sufrimos por sacrificarnos os povos, non exactamente igual. Entón, todo o que non sei como funcionan as empresas, funcionan exactamente, non creo que por nosotros non cambiaron nada, o sea, de crear rumores continuamente, non? Logo, unha pregunta así máis trampa ou como alegoré, se realmente nos prometeran que vos iba a sair máis baratas, hasta que punto eso sería un mecanismo para comprar a xente.
Sobre a enerxía eólica, a ver, nós o que temos claro que a liña vermella para a enerxía eólica é, primeiro, se ten unha incidencia significativa no medio natural, é dicir, sí que a ten, porque a costa galega é un corredor, por exemplo, máis importante en toda Europa de aves migradoras. Entón, aí temos unha liña vermella, é dicir, non vemos como se pode implantar a enerxía eólica mariña sin afectar ese corredor. E logo temos a parte productiva, temos o sector da pesca, que é o sector estratégico para o país, entendemos nós, tradicional, que se debe seguir mantendo, pulando, fomentando, non? Entón, esas son as... Bueno, despois, a nivel ambiental hai moitas máis liñas vermellas, pero realmente que volvemos outra vez á cuestión das necesidades, da demanda, é dicir, ata onde vamos producir? Vamos ocupar, xa ocupamos terra, queremos ocupar máis, que máis vamos ocupar? O ceo xa, quero dicir que temos que poñer unha limitación, que non podemos estar producindo, ocupando espacios, non? Ilimitadamente sin xeito ningún. E, ademais, visualmente é impactante. Hai pouco eu estive en Camiña, e xa se ve desde Camiña, vense os parques eólicos mariños, e realmente impacta, porque ata onde chegamos, a nosa pegada humana, non? Ata onde chega, o sea, ata o medio do mar, é que é increíble. Entón, bueno, temos que pensar como pobo que é o que queremos, hasta onde queremos, e que é o que estamos dispostos a sacrificar. Tocaba a min, díxome Noa. Querías falar? Eu creo que ese detalle da factura da luz para eles, por exemplo, é moi importante, pero creo que toman de outra maneira. Para eles non sería chantaxe ese, creo. Non, porque eu penso, por o que falo con eles, que falo sempre, a todas as horas, parecelles unha burla que aínda por riba de ofrecer o seu terreo e poñerlles un parque e cobren a luz a esa cantidade, a esa estafa. Pero había xente nas reunións a que lle tocaba un aeroxenerador na súa parcela e non quería o aeroxenerador porque eu creo que aínda queda arraigo por a terra. Esa zona, non digo que lle queira máis que calquera outro lugar á terra, non, pero téñeno como unha ofensa. O meu veciño tiña como unha ofensa que lle pasara a pista por o seu prado, pero como unha ofensa personal. Pagábanlle por aquelo, pero non quería eses cartos. E con eso quero dicir que igual o da factura da luz non é unha chantaxe. Eles o que non queren é telos alí. A ningún, evidentemente, pois de cada 50 haberá 3 que queiran ter o aeroxenerador. Eso, sabes, pasa con calquera cousa, hai xente que está a favor e en contra, pero polo xeral non había ningún. Moitas grazas, Ariana. Creo que xa sería a quenda de Luís Vara, que ten que sair aí un momento, e imos rematando, se vos parece. Sí, temos que ir rematando. Nada, eu simplemente quería facer unha proposta, xa que aquí saíron moitos temas que non podemos abordar porque non hai tempo, propoñerlle aquí a xefa de materia enerxética do BNG que podamos facer no futuro algunha xornada xa máis específica, traballando sobre todo en alternativas concretas, a parte do debate do modelo e das alternativas así de xerais, indo xa ao concreto que eu creo que pasa por abrir o debate sobre modelo centralizado, modelo distribuído, modelos de autoabastecemento, autoconsumo, comunidades enerxéticas, mínimo impacto nas infraestructuras porque non hai necesidade de transportar enerxía, e como tamén toda a rede de edificios públicos poden ser autosuficientes enerxéticamente, co cal aí habería un campo de traballo impresionante, xa non digo no sector tamén empresarial, privado, da industria, das granxas, que hai no rural, en fin, que hai eu creo que un campo de traballo moi grande e que temos persoas expertas que podíamos falar aquí golpe dos prosumidores, por exemplo, e de todas estas cuestións e de experiencias que xa se están, como cito el, da Meiga ou a Illa da Arousa ou o caso das Pontes,
outras que se están facendo tamén dos concellos. Eu creo que aí o BNG ten tamén a responsabilidade de dar un paso adiante e de demostrar que temos outro modelo e que o estamos poñendo en práctica. Moi ben, eu como teño que encargarme da parte fácil, que chama os ponentes de organizar o café, pois tomo o guante, porque efectivamente ten razón o compañero Luís que temos un importante acervo na nosa base social, na nosa militancia, tamén en compañeros e compañeras que saben moito disto e que afortunadamente pois tamén nos permite poder como movimento político colocarnos nestes importantes debates. Entón, pois, oxalá máis xornadas, as futuras que sexan neste Parlamento con máis xente, aínda que agora esteamos afeitas a isto de que nos sigan por streaming, e tamén as que sexan fora deste Parlamento, pois tamén con máis xente aínda, tecendo tamén algo que creemos que é moi importante, que é unha rede de complicidade e de apoio entre todos que desde os diferentes ámbitos pois pulamos por outro modelo enerxético para este país, non? Que sexa máis xusto, que sexa galego e que beneficie o noso país en vez de extorsionalo. Entón, se ninguén quere facer ningún achega máis, pois daríamos por pechada a xornada hoxe, agradecendo unha vez máis pois o traballo e o esforzo de todas as persoas que viñestes, moi especialmente as que viñestes a falar e a transmitirnos un pouco da vosa sabedoría e da vosa experiencia e coñecemento. Moitas grazas.